Lembrade como, boas tardes, lembrade que, como da outra vez xa, para os que queran pedir a palabra, que pulsen e se lle conceda a palabra. Vamos a dar comenzo, polo tanto, a sesión ordinaria deste pleno 12 de agosto, que ten os seguintes puntos na orde do día: aprobación da acta da sesión anterior, temos acta 1 de xullo de 2024, algún comentario que facer, algunha percepción, algunha proposta? Votámola, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Asimismo, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, mesmamente tamén dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria e dou conta do expediente 215/2024 da acción de conta de execución do orzamento do cuarto trimestre de 2023, expediente 1449/2024 da acción da conta de execución do orzamento do primeiro trimestre de 2024, expediente 2421/2024 da acción de conta de execución do orzamento do segundo trimestre de 2024 e expediente 3508/2023 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do segundo trimestre de 2024. Pasamos así xa a tratar a orde do día, que ten como primeiro punto o expediente 2412/2024, ditame para aprobación dos festivos de carácter local para o 2025. Cedo a palabra ao señor secretario para dar conta do dictamen da Comisión. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 2412/2024, ditaminado pola Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada en data 6 de agosto de 2024, coa finalidade de determinar as festas de carácter local para o ano 2025 en cumprimento do disposto no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 de 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e dos artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001/1983 do 28 de xullo, proponse o seguinte acordo. Primeiro, fixar no calendario de festivos locais 2025 os seguintes días: 16 de xullo de 2025, festividade do Carme, mércores, e día 11 de novembro de 2025, San Martiño, martes. Segundo, remitir esta proposta á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, Área de Relacións Laborais, Departamento Territorial, en Vigo. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, a proposta que traemos a pleno son os festivos locais que vimos poñendo os últimos anos. Eles son os 16 de xullo e o 11 de novembro, Festa do Carmen e San Martiño. Non sei se teñen algunha proposta máis, se non, votaríamos esta mesma proposta. Votamos, polo tanto, a proposta. Votos a favor. Abstencións, queda aprobado por maioría. Pasamos ao punto 2, expediente 2473/2024, ditame da moción do Grupo Municipal do BNG para dar solución á mellora de seguridade viaria e anovamento das infraestructuras na estrada provincial 9103 Rampa de Meloxo, dende o punto kilométrico 0+00 ao punto 0+901 chamada subida a Meloxo. Igual que antes, cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura ao dictamen da Comisión. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 2473/2024, moción do Grupo Municipal do BNG para dar solución á mellora da seguridade viaria e anovamento das infraestructuras na EP 9103 Rampa de Meloxo, dende o punto kilométrico 0 ao punto kilométrico 0+901 chamada subida a Meloxo, ditaminada pola Comisión Informativa Xeral en sentido favorable en data 6 de agosto de 2024. Moitas gracias. Pois ten a palabra o señor Noia para defender a moción. Boa tarde a todos. Vou pola exposición de motivos, porque o título xa dixo o secretario. O 15 de xuño de 2023 fica asignado polo deputado delegado e polo xefe de servicio de contratación da Deputación de Pontevedra o contrato número 2023-03-6832, referencia non ten maior importancia, tendela aí, pola que se adxudica á empresa Ingeniería del Noroeste SL a redacción do proxecto arriba citado da subida a Meloxo. Dito proxecto, unha vez realizado, quedou en mans do Concello para a aposta dos terreos afectados e poñelos a disposición da Deputación para a licitación e consecución da obra, cousa que a día de hoxe está sen resolver.
Logo de revisar e verificar por parte do BNG o papeleo exixido, sabemos que esta falta de resolución a posta dos terreos para a realización da obra implica o estancamento e paralización de dita obra. E isto só é explicable por deixadez exclusivamente política. Sendo esta obra de evidente prioridade por tema de seguridade vial e pola cantidade de roturas nas tuberías de auga que leva acumuladas, non se entende esta paralización, menos aínda cando o propio señor alcalde vendeu como prazo o segundo semestre deste ano para o comezo e finalización das obras. Por todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do BNG no Concello do Grove somete a debate a presente moción e solicita a adopción do seguinte acordo. Instar ao alcalde, señor Cacabelos, a que cumpla a promesa feita aos veciños nas reunións que mantivo con eles e nas que lles prometeu que el mesmo é un técnico da Diputación visitaría as persoas afectadas para falar da cesión dos terreos polas vías que sexan necesarias. Segundo, negociar, polo tanto, eses terreos evitando chegar a situacións límites, expropiacións forzosas, etc., que non farían máis que alongar a situación actual e irían en conta dos intereses das veciñas e veciños. Terceiro, contactar coa Deputación de Pontevedra e asegurarse de incluir no proxecto non só a innovación das tuberías e saneamento, sino tamén as acometidas de redes eléctricas e digitais, tal e como se acordou na moción de mobilidade presentada polo Grupo Municipal do BNG o 1/7 do 2024, e aprobada por unanimidade por todos os presentes que no seu punto C di elaborar e executar proxectos específicos destinados á eliminación do cableado aéreo, así como incluir estas actuacións en futuros proxectos compatibles con este obxectivo. Cuarto, ter en conta que esta obra como inversión prioritaria para o Concello de Grove, aportando, por se fora necesario, unha previsión de gasto nos orzamentos municipais. Está. Simplemente recordar unhas cuantas un par de cousas, non é moi a cousa está moi simple. Sabemos xa que o alcalde moveuse, foi á Diputación estes días, a leu na prensa, o cal nos agrada. Non obstante, queremos recordar que o 25 de marzo de 2023, hai ano e medio, un par de meses antes das eleccións, dato importante, sale unha nota de prensa que anuncia a bombo e platiños a reforma da subida a Meloxo que durará 9 meses cal embarazo e que parirá neste segundo semestre do 2024. Unha obra necesaria por moitos motivos, un deles a seguridade vial, pero outro tamén non menos importante, o cambio de tubaxes de auga que estaban a reventar constantemente. 3 meses máis tarde, o 15 de xuño do 2023, adxudícase o contrato para a redacción do proxecto quedando nas mans do Concello, que vostede preside a posta a disposición dos terreos necesarios para comenzar a tan importante obra. Na reunión veciñal antes das eleccións, dilles aos veciños que deben cerrar os terreos gratuitamente e que pasaría vostede xunta cun funcionario da Diputación casa por casa para falar e conseguilos. E a partir de aquí, ábrese un paréntese. De ano e medio, ata que a rotura dunha tubería por enésima vez fai que as protestas veciñais estoupen. O BNG, que levaba facendo seguimento desta obra desde que nas eleccións sabíamos que non había proxecto, pero venderase que xa había proxecto, reuniuse cos veciños inmediatamente. E daí sacou unhas conclusións. E a conclusión é que nada se moveu, absolutamente nada, cero. É dicir, non houve interés ningún nin por comenzar, nin por rematar a obra. E non entendemos o porqué. Porque a Deputación de Pontevedra, tamén en notas de prensa varias, lles dixo e resaltou que simplemente estaban á espera de vostede, do goberno, nada máis. De momento. Ben, moitas gracias. Señor Otero. Apaga. Boas tardes a todas e a todos. Ben, a verdad que a obra esta da subida a Meloxo ten moita historia, ten tela. Temos que remontarnos a febreiro de 2021. Estamos falando de 2021, en febreiro, cando se produciu unha das primeiras rupturas na estrada e os veciños e veciños de Meloxo quedaron sin suministro durante uns días e comezaron as queixas e as críticas dos veciños.
lembro que foi no mes de febreiro, marzo, cando xa alertábamos desta situación e xa alertábamos incluso de que a necesidade de cambiar unha renovación da tubaxe porque o tránsito pesado sumado coa son tubaxes de fibrocemento, entón xa cabía de que iba a haber máis roturas como así sucedeu. Creo que xa son incontables. Dende esa, creo que hasta en 10 ocasións entre 2021 e 2023 preguntamos por como iban os acercamentos coa Diputación naquele momento para intentar facer esa obra. E foi cando eso, como ben dixo o voceiro do BNG, en marzo do 2023 se fixo ese anuncio, esa reunión cos veciños en Comeniño, no que se anunciaba a renovación da estrada incluso da tubaxe, incluso co alumeado e beiras rúas. E nós pedimos o anteproxecto ese que se presentou, as fichas, e así que un mes despois ou 2 meses despois se nos facilitou, e aí ollamos, falando con veciños que non estaban moi de acordo nas cesións que tiñan que facer, porque en moitos casos os garaxes lle quedaban a desnivel e incluso os accesos ás súas vivendas quedaban bastante prexudicadas. Se anunciara que iban a comenzar, a parte dixera nomes, era o propio alcalde, era Ángeles, era Juan, que iban a comenzar a falar cos veciños da zona. Pasou o tempo, pasaron as eleccións, lóxicamente cambiou o goberno da Diputación a raíz dos resultados electorais das municipais e seguimos falando cos veciños para ver como se xa se dirixiran a eles, atopando a negativa de que ninguén se acercara a xunta deles para tratar este tema. Preguntamos, recordo en pleno, en febreiro do 2024 deste ano, como estaba a situación, se nos dixo que co cambio de Diputación que non estaban moi dispostos, que había que mirar. Entón, nós fixamos unha consulta á Diputación por rexistro. Na primeira vez, como concelleiro do Concello de Grove, fixamos unha consulta, non tendo resposta ninguna. Preguntábamos por que estaba paralizada esa obra, se a Diputación tiña algo que ver, se a cousa do Concello, se era quen era, non houve resposta ninguna. Volvemos a preguntar aquí neste pleno en maio, e volvemos a facer solicitude en xuño, esta vez como Grupo Municipal de Esquerda Unida do Concello de Grove, por rexistro á Diputación de Pontevedra. Novamente, obtendo cero resposta, non habendo resposta, co cual entendíamos que a resposta que nos daba o alcalde podía ter algunha veracidade, inda que, lóxicamente, a responsabilidade tamén había municipal no caso de non haber, polo menos, achegados a xuntos veciños a falar con eles e a explicarlle cal era a situación do retraso e no que se atopaban. Certo é que a día de hoxe, 3 anos despois, máis de 3 anos despois das primeiras roturas, seguimos na mesma línea, seguimos sin unha obra para os veciños e veciños. Si queremos que se avance, queremos que se fale incluso cos veciños para intentar chegar a acordo con as mellores medidas, eses veciños que din que ten problemas nas súas entradas, que se intente buscar un acordo concreto, e, lóxicamente, apoiaremos a proposta que fai o BNG si nos gustaría introducir unha emenda, un punto a maiores neste tal que sería instar a Diputación a asumir o 80% da obra, que era, creo que, o acordo, se non me equivoco, que existía coa anterior Diputación. Entón, para que se manteña e que non repercutan nas arcas municipais, porque a estrada ao final é da Diputación de Pontevedra, entón que asuman o 80% do custe da obra. Eso, vamos a apoiar a moción, pero eso tamén, lóxicamente, botamos culpa da deixadez ou da pasotismo un pouquiño na hora de falar con os veciños do goberno municipal, pero tamén hai moita responsabilidade na Diputación, na nova Diputación, que queremos tamén asuman esa parte e se entenda que tamén teñen parte de culpa na deixadez de que se execute a obra. Nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Señor Leiva. Sí, boas noites. Gracias por concederme a palabra. Nada, nós, desde o Grupo Popular, compartimos o análise da moción do bloque e, certamente, sí, parece que hai unha administración que sí cumple os seus deberes. Estamos á espera de que a outra administración
en convenio con esa outra administración, pois cumpla tamén os seus. Entonces, en principio, nós vamos a apoiar esta moción porque consideramos unha necesidade ineludible que, por fin, se solucionen os problemas que está acarreando pois este vial que é titular da Diputación, pero na que ten unha participación, ou debe ter unha participación activa tamén a administración local. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista temos que comentar varias cuestións respecto a esta moción. En primeiro lugar, facendo un pouco de historia, e é certo, algunhas das cousas que se acaban de trasladar aquí son certas, pero outras son medio verdades, por non decir que son fora da realidade. Vamos a decir que son medio verdades. En primeiro lugar, é certo que levamos xa varios anos con problemas na subida de Meloxo. O vial que todos entendemos, ademais aí hai unhas tubaxes moi bellas que xa superan a vida útil e nos xenera moitos problemas de roturas e, polo tanto, de abastecemento de agua. Desde o primeiro momento, o Concello do Grove, desde o Goberno, tiñamos un proxecto para cambiar esas tubaxes. E, de feito, era un proxecto que creo recordar, estamos falando dos anos 21, 22, estamos a falar de uns 300.000 euros ou cuestión parecida, e a nosa intención era metelo a través de un plan concellos. Que pasa? Esta estrada é titularidade da Diputación de Pontevedra, polo tanto, é un paradoxo que nós pidamos cartos para arranxar un vial que é da Diputación de Pontevedra, pois a través do plan concellos parece que non tiña moito sentido. Tuvemos reunións políticas co anterior goberno da Diputación de Pontevedra, entenderon perfectamente a problemática e desde ese momento nos plantexaron un proxecto ambicioso, tan ambicioso como, ademais de cambiar todas as tubaxes, facer unha actuación de mellora de seguridade viaria, porque ali na meirande parte do tramo non temos beirarrúas e, polo tanto, igual que se fixera o que se estaba facendo en ese momento desde Campos a Reboredo unha senda peonil, pois a intención era, digamos, continuar esa senda na subida de Meloxo. Cambiar todo o alumeado, renovar todo o firme da estrada, que tamén está en moi mal estado, adoptar medidas de seguridade respecto á velocidade e a seguridade vial, bueno, pois cos famosos badéns. A partir de aí é a Diputación de Pontevedra a que se pon a traballar para redactar o proxecto. E no ano 23 remata ese traballo e desde a Diputación de Pontevedra o Departamento Técnico de Obras e Infraestructuras da Diputación nos pasan un proxecto donde nos especifican que é o que se vai a facer, de canto estamos falando e, ademais, en ese proxecto nos trasladan a descripción das diferentes fichas que afectan ás propiedades privadas, donde o Concello do Grove ten que facer un traballo para acadar, mediante negociación, pois a cesión gratuita dos terrenos para poder executar a obra, porque esa plataforma de 2,5 metros leva a necesidade de retranqueo de moitas propiedades. En moitas delas hai muros, en outras non hai nada, en outras hai rampas de acceso aos garaxes, hai soleras, ali donde principalmente hai vivendas. Temos de xeito dúas reunións en Conminiño, falamos cos veciños, e a partir de aí temos reunións aquí no Concello a nivel individual cos diferentes veciños. E tal como nos trasladaban os técnicos da Diputación de Pontevedra, a tramitación do proxecto iba paralelamente a que nós xestionáramos a cesión dos terreos. Digamos que nunha dinámica normal esta obra xa debería de estar executada, pero a política e a democracia ten o xogo que ten, e en estes meses hai unhas eleccións municipais, como todos sabemos, maio 2023, e cambia o color e cambia o goberno da Diputación de Pontevedra. O anterior equipo da Diputación de Pontevedra o que fixo foi deixar aprobado o proxecto. O proxecto quedou aprobado. Problema, non quedou afectada a financiación para o proxecto. Estamos a falar dun proxecto de 1.300.000 euros. De tal xeito que se fixo un traballo, pero o cambio de goberno da Diputación para este traballo e que o que para
a financiación do proxecto, é dicir, sin a financiación non hai nada, non hai obra e non hai execución da obra. De tal xeito que nós paralizamos as negociacións cos veciños. Por qué? Porque de ter o proxecto para meterlle financiación, asinar un convenio e continuar co procedimento e a execución do mesmo, pois queda paralizado. E por que paramos a negociación cos veciños? Porque, claro, non podemos exixirlle aos veciños que nos cedan gratuito un terreno da súa propiedade para algo que non sabemos se vai a salir ou non. O sea, eu negocio contigo, ti me das os 28 metros cuadrados que me tens que ceder a cambio de que nós fagamos unha obra que a día de hoxe non sabemos se vai a facer. Como comprenderán, desde logo, desde o goberno, temos unha responsabilidade. De tal xeito que, desde ese mismo momento, nos enfocamos na parte importante. Cal é a parte importante? Sacar adiante o proxecto, primeiro, obtendo financiación. En conversas oficiosas co presidente da Diputación, tuve máis de unha ocasión a oportunidade de trasladarlle a necesidade que tiñamos de manter ese proxecto, de sacarlo adiante. Díxome que eu iba a estudiar, que eu iba a revisar. Estamos falando mitad, segunda parte, digamos, segundo semestre do ano 23, ano pasado. Pero nada soubemos. De feito, eu creo que no mes de febreiro deste ano, solicito unha xuntanza co presidente da Diputación onde no obxecto da reunión lle poño falar do proxecto subida a Meloxo. Estou a falar febreiro, marzo deste ano. Co gallo da presentación do Plan de Infraestructuras Deportivas no Salnés, que a Diputación de Pontevedra veu a Cominiño a presentalo para toda a comarca, tuve unha oportunidade, despois de que todos os convidados se foran, quedamos o presidente da Diputación máis eu solos ali no patio de Cominiño, e volvín a falar deste proxecto, e además lle indiquei, mira, este proxecto está aí, esa calle que sube, nos achegamos hasta ali, o vemos, dixo el, vale, vámoslo a estudiar, agora non che podo contestar, pero vamos a estudialo. Isto estamos a falar de fai 3 meses, pode ser, non? 3 meses. Bien, a semana pasada me chaman para ter unha xuntanza co presidente da Diputación, aquela xuntanza que eu tiña pedido fai meses para falar deste proxecto. E foi cando acudín a Diputación de Pontevedra a ter unha reunión co presidente da Diputación e coa deputada delegada de Infraestructuras. E aí xa, si por primeira vez, despois de prácticamente un ano, falouse claramente de que a Diputación tiña a clara intención, estas son as palabras do presidente da Diputación, a clara intención de sacar este proxecto adiante. E por que agora? Bueno, pois igual que os concellos acabamos de ter a confirmación de unha regularización da participación de ingresos do Estado do ano 22, o presidente da Diputación me traslada que de cara a este mes de setembro negociará co interventor a incorporación de unha serie de fluxos acordados, aprobados polo Estado, de tal xeito que entende que van a ter un novos ingresos, un novo, vamos chamarlle remanente, que van a poder incorporar en setembro a orzamento da Diputación e que, polo tanto, a partir de aí, poderíamos falar de asinar un convenio donde se estudiaría o proxecto, donde se estudiaría a aportación municipal, porque co anterior goberno da Diputación tiñamos falado de un 80-20, 80 Diputación de Pontevedra, 20 o Concello de Grove, incluso a Diputación decía que, bueno, podría ser un 70-30. O outro día o que me traslada a propia diputada é que como hai unha boa parte da obra que son as tubaxes de saneamento e abastecemento, e iso é unha competencia municipal, que a porcentaxe e a aportación do Concello habría que estudiala. E eu lles dixen, home, confío en que non paguemos nós máis obra que a que paga a Diputación de Pontevedra, porque de 1.300.000 euros sacar cartos pois non vai a ser doado. De feito, nós tiñamoslo previsto, e así o trasladei ao presidente, meter a parte municipal no máis provincia do ano 25. Aí foi, despois dun ano e medio, foi cando me traslada o presidente e a diputada, ahora sí,
para que en setembro podamos asinar o convenio Concello-Diputación, porque ata agora non hai ningún convenio asinado, necesitamos as cesións dos propietarios. Entonces, ahora sí hai xa un objetivo claro. É dicir, esta obra vai salir e esta obra se vai asinar o convenio para a súa execución. E máis, a Diputación de Pontevedra vai asignar a súa parte económicamente en este exercicio. Entonces, desde a semana pasada nos ponemos para recopilar toda a información que no seu día nos trasladou a Diputación de Pontevedra e empezaremos a contactar cos veciños que xa tiñamos contactado, e é certo que algúns nos decía que non se opoñían a ceder o terreno. En líneas xerais, falo, en líneas xerais, non vimos oposición a ceder os terreos, pero si é certo que algún deles o que nos pedían, fai un ano, era que técnicos da Diputación que iban a executar o proxecto estuveran presentes para que esas solucións técnicas que hai que darlle ás melloras das rampas, a soleira que teño diante da casa, o muro que teño diante da casa, claro, eu entendo que eu son propietario dunha cousa, investín cartos para ter eso, e ahora se me ides a retranquear e a refacer, o que quero é ter a seguridade de que me ides a facer o que teño. E entonces lle trasladei o luns pasado ao presidente que necesitaríamos posible en algunha xuntanza contactar con algún técnico da Diputación para isto, o cual a propia diputada de Infraestructuras me dixo que se ofrecían, que me pasarían un ou dous nomes de técnicos da Diputación para que puderan vir a negociar en aqueles puntos onde hai máis conflicto, porque outra novedade que me trasladan en esa xuntanza é que o Concello se ten que facer cargo do coste do retranqueo dos muros que non sexan muros de contención. É dicir, antes a Diputación, ou polo menos no proxecto, se facía cargo de todo o retranqueo. Agora hai unha novedade, donde hai contención corresponde ao proxecto e, por tanto, será a Diputación, pero se hai un muro sobre o plano da estrada, un muro de 1,5 metros, 2 metros, eso ten que pagar o Concello, que é un coste engadido. Por lo tanto, hai algunhas condicións que cambian. En definitiva, esta é a situación que temos a día de hoxe. As cousas son lentas, non son como moitas veces se poden ver desde fora. Por iso decía que se din en medias verdades, o proxecto estaba, hai un proxecto desde o ano pasado que foi cando nós iniciamos este traballo, pero hubo un cambio na Diputación que agora retomamos e agora se volve a reconducir. E, por certo, con unha xuntanza pedida co presidente da Diputación, e xa 3 veces falei co presidente deste tema, pedida fai meses, e que, bueno, ten, digamos, unha realidade na xuntanza da semana pasada. Por lo tanto, este goberno ten feito todos os trámites necesarios e posibles para esta obra, porque este proxecto plantexámoslo nós, faianos, o negociamos nós coa Diputación faianos e seguimos negociando coa Diputación de Pontevedra para que este proxecto saia adiante. De tal xeito que eu vexo que o BNG aproveita unha situación, pero desde logo nós non vamos a votar a favor desta moción. Non vamos a votar a favor porque non vamos a votar de algo que xa está encaminhado, que xa está xestionado, que xa está redactado, que xa está acordado co presidente da Diputación de Pontevedra o luns pasado e que agora confiamos en que en setembro asinaremos o convenio. Ahora sí nos ponemos deberes este goberno. Ahora é cando temos que ter as cesións dos veciños. Porque eu non me podo comprometer con un veciño fai 6 meses sin saber se este proxecto vai ir adiante ou non. De tal xeito que, como comprenderán, estas mocións oportunistas quedan moi ben, pero hai un traballo de 2 anos que, desde logo, nós non vamos a apoiar. Agora aquí hai unha lealtade e un compromiso por parte do presidente da Diputación de Pontevedra e o alcalde do Grove en que este proxecto subida a Meloxo vai a salir. E, sinceramente, este goberno non necesita este tipo de mocións. O que necesitamos é o que pasou a semana pasada, o compromiso da presidenta da Diputación de que vai apostar por este proxecto. E iso é o que nós queremos, porque sabemos desde a semana pasada que este proxecto sí vai a sair, gracias ao compromiso destas dúas administracións, Diputación de Pontevedra e Concello do Grove. Abrimos un novo turno de intervencións, pidolle ahora sí segundo turno a brevedade e despois votaremos a moción. Ten a palabra. Bueno, vamos a ver. De verdad que é un poquinho molesto que pida brevidade cando vostedes ten dese o que lle dá a gana. O sea,
un pouquiño de compasión cos demais tamén, non? Vamos a ver, o tema este, eu non sei se é verdade ou non, eu baso menos feitos, no que se ve, nas realidades. Non me baso na elucubración, ni me baso en ningún outro tipo de historia. Eu para traer esta moción aquí, o Bloque para traer esta moción aquí, asegurouse moito de que os pasos que se deron son estes. A mí dame exactamente igual que a Diputación sea do PP, e que o goberno do Grove sea do PSOE, e que cambiara o PP polo PSOE, eso dame igual. O que é evidente é que vostede mismo, en asunto preelectoral, usted vendeu unha cousa, que era que este semestre estaría acabada esta obra. Iso é así. Non hai máis voltas de folla. Non se minte nin se falan de cousas raras. Isto é así. Así. Dito eso, buscamos, incluso por notas de prensa, podolle enseñar unha nota de prensa do 21 de xuño de 2023, na que a Deputación de Pontevedra xa decía que viña de adxudicar a redacción do proxecto e que quedaba nas mans do Concello a entrega dos terreos. Iso é o que pon aí. Isto é o que pon aquí. Unha nota de prensa do 21 de 6 de 2023. Non sei se estaba gobernando o PSOE ou o PP, dame igual. Esa é a nota de prensa. Mais adiante, hubo unha entrevista na cadena SER xa asumida a Diputación por parte do Partido Popular do vicepresidente de Rafael Iglesias, na que volvía a decir, creo que é Rafael Iglesias, Rafael Iglesias Domínguez, vale, gracias, na que exponía no programa este da cadena SER, que fan preguntas e tal a xente, na que exponía que efectivamente estaba todo nas mans do Concello a entrega de terrenos e tal. Bien, nós fomos a entrevistarnos coa xente, cos veciños que había ali, e fomos a darlle o que sabíamos. Coño, faga vostede. Ano e pico despois, podía ir vostede perfectamente, fixo 2 veces antes das eleccións, podía ir despois. Non sei por que non se fai, quizá porque non hai eleccións dentro de 3 anos. Non sei, saberá vostede, eu non teño nin idea. A cuestión é, e a realidade é que bastou con ingresar esta moción para que se me entrevistara co presidente da Diputación. E eu podo creer ou non que ao mellor xa tuvera 3 meses antes, e que xustamente nestes días, que casualidade, lle dera a entrevista e saíran todos felices e contentos e a obra vai pa diante nun plis-plas. Eu encantado de que sexa así. Encantado. Sobre o tema de meter un punto máis, claro que estamos de acordo, absolutamente. Ojalá sea así, ojalá asumir a Diputación ao 100%, tampouco estaría de máis. Parecenos ben, parecenos correcto. O tema aquí é que se podemos encontrar con que ao mellor, por chegar tarde, mal e arresto, ao mellor encontrámonos con que hai que facer unha expropiación. Pode ser forzosa ou pode non serlo. A nos gustaríamos que fora todo o mellor posible. Saben vostedes que todas esas cousas irían en contra do Concello, non? Teríamos que pagar entre todos, non? Nada máis de momento. Moi ben, alguna Señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra. Bueno, eu da súa explicación, a conclusión ou resumen que saco é que vostede nos está a decir que se perdeu unha gran oportunidade cando era a Diputación gobernada polo PSOE de facer este proxecto ou leválo a cabo hasta o final, porque ven a reconocer que as condicións eran máis favorables antes que agora. Por iso lle pregunto por que xa non acadou nese momento, cando parece que os ventos soplaban totalmente ao seu favor. Tamén tiña oportunidade nese momento xa de acadar os terrenos con todos os veciños. Pero tuvo tempo de abondo. E, de feito, a ver, vostede leva gobernando, ou vai a levar gobernando 16 anos, sin mal non levo as contas. Co cal, tuvo máis que tempo
para levar a cabo este proxecto tan necesario para os veciños do Grove e concretamente para os veciños de Meloxo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. A ver, isto non vai así. Seguramente vostedes plantexan as cousas de outra forma. Miren, en primer lugar, casualidade non, é que esta xuntanza estaba pedida fai meses. Agora vostedes aproveitaron que volveu a romper aí atrás unha tubaxe, sei que houve uns veciños que moi legítimamente na rede se queixaron e vostedes aproveitaron a ocasión, punto. Aproveitaron a ocasión que rompeu, houve unha veciña que se queixou, foron falar con ela e xuntaron ali a varios veciños. A realidade é esa que todos nos conocemos e sabemos como son as cousas. Iso é que vostedes aproveitaron esta situación. Nada que ver co traballo que levamos feito nós. Nada que ver, señor Noia. Por iso lles digo que non vamos a votar esta moción. Por qué? Porque vemos que aquí o BNG ven a aproveitar unha ocasión e colgar. No. E que a máis van a dicir, e creo que non me vou equivocar, se non tempo a tempo, e isto vai quedar grabado, é que a subida de Meloxo se fixo gracias a nós. Sei que van a dicir eso. Porque acaban de dicir que gracias a esa moción, que por certo presentaron fai uns días, e a xuntanza foi anterior, acaban de dicir que gracias a eso o presidente da Diputación se reúne comigo. Non, se reúne despois de haber falado con el varias veces sobre este tema, e non é casualidade, é que é unha coincidencia no tempo, é que o Estado regula uns fondos extra que a Diputación non tiña e gracias a ter falado con el deste proxecto, o presidente da Diputación colle e di, oye, pois vale, un dos proxectos que queremos incluir en setembro é a subida a Meloxo no Grove. E perfecto, de tal xeito que eu aí xa non teño dúda. E volvo a insistir, poderíamos fai un ano estar negociando as cesións dos veciños? Sí. E que nos dirían os veciños hoxe? Oye, cedincho os terrenos que son meus, e agora son do Concello e resulta que non facedes nada. Por lo tanto, nos estarían criticando exactamente igual. Ou por facer ou por non facer. E por que non facer? É que aí tamén se equivocan. Non é o Concello do Grove o que ten que facer. E eu, en marzo do ano 23, coa información que en aquel momento teño, claro que me comprometo a que esa obra se fai en 9 meses de execución. Porque se traballou, se presentou o proxecto, se aprobou o proxecto, se falou cos veciños e só la quedaba a financiación. Vale? Cambiaron as cousas en maio do 23. E eu non digo que esta Diputación, e non digo que perdeuse unha oportunidade con anterioridade, non estou acusando esta Diputación de absolutamente nada. Estou dicindo que a Diputación esta nova chegou o ano pasado, tiña un orzamento aprobado, e en este 24, a verdad que teño que reconocer que o actual presidente da Diputación comprometeuse comigo. E no momento que veu que tiña cartos, como agora me chama e me di, ahora sí. Oye, pois agora volvemos a poñer a máquina outra vez en funcionamento. De feito, como lles digo, agora sí que temos os deberes. E agora sí que temos que en setembro presentar esa cesión dos terreos. Entonces, agora sí que estamos nós obligados. E se en outubro ou en noviembre non hai cesión e non temos asignado convenio, ao mellor, pois sí que terían razón en dicir agora sí que o Concello non fixo nada. Porque agora sí que temos o mandato do presidente da Diputación de dicir, oye, para asinar o convenio, a condición sine qua non é que nos tendes que ceder os terrenos. E unha vez asinado o convenio, xa veremos as condicións que trae ese convenio. Por lo tanto, isto non son casualidades, son meses de traballo porque as cousas son así. E se tardou un ano e pico en redactar o proxecto, e quedou pendente a financiación. Bueno, pois en vez de a financiación o 23, parece que vamos a ter ahora no 24 neste último semestre, como digo, e eu non dudo da palabra do presidente da Diputación, porque así mo trasladou o lunes pasado, que en setembro, negociado co intervención, no pleno incorporarán uns cartos, un dinero, un remanente ao orzamento, e aí financiarán varias obras e unha delas é a de Meloxo. Por lo tanto, creo que estamos no mellor dos escenarios. E claro, iso é moi fácil de dicir, a mí me dá igual que goberna un ou outro e tal. É que claro, é que as cousas non son así. E cando hai cambios de goberno, normalmente os proxectos páranse e se volven a repensar e se volven a renegociar.
E isto é a dinámica habitual dos ciclos democráticos cando hai cambios de goberno. Bueno, pois o 23 tiña que estar executado, non tivemos noticias, se executará ahora. Benvido sexa. Ahora non sei que vamos xa a chamar a todos os veciños e a negociar. E, por certo, repite vostede moito de expropiación forzosa. Seguramente ten algunha información que eu non teño, porque con casi todos os que falamos estaban pola labor. É certo que nos poñían condicións, pero estaban pola labor de ceder gratuitamente. Pero tamén lles adianto aquí que se alguna expropiación hai que facer, vamos a facer, porque esa obra ten que salir. E se hai que facer alguna expropiación, e isto non é nada, vamos a facer, porque o objetivo final é o beneficio colectivo de todos. Pero confío plenamente en que todos os veciños propietarios nos van a ceder os terreos, porque xa lles digo que con casi os que falamos, que sería un 70% dos propietarios, todos nos adiantaron a vontade clara de ceder gratuitamente os terreos. E volvo a insistir, e me farei pesado, algúns deles, con toda a lógica do mundo, porque eu faría o mesmo, decir, oye, a miña firma ten que ir condicionada a que observacións, este muro ten que quedar igual, a rampa de acceso ao garaxe, que ahora ten unha pendiente, se me retranqueas vai quedar, que me ten que dar unha solución técnica. Eu non me podo comprometer a eso porque eu non son técnico. Por iso reclamo que veñan os técnicos da Diputación e que as negociacións non son así, ala, xa está. Entonces, en esta situación, ahora empezamos. Por lo tanto, nós vamos a seguir con o noso traballo. Eu vexo que esta moción do BNG é moi oportunista, bueno, será o traballo que teño na posición, pero desde logo, desde o goberno non compartimos o oportunismo, compartimos o traballo de xestión, por iso reitero que non vamos a votar a favor desta moción. Última intervención e votamos, señor Noia. Sí. Vamos a ver, aproveitar unha ocasión. Usted está entrando nunha deriva na que eu non entrín nin quixera entrar, aproveitar unha ocasión. Coño, aquí todo o mundo aproveita a ocasión, discúlpenme. Todo o mundo aproveita a ocasión, o señor Otero, aproveita a ocasión o señor Leiva, aproveita a ocasión. Usted aproveita moitísimo a ocasión. Pero a realidade está en que se vostede tuviera postos os terreos a disposición o ano pasado, isto iba para diante. Se o din uns e o din outros, isto iba para diante. E máis, facíase a redacción do proxecto. É así, porque ao mellor está usted dicindo unha cousa que é o contraria. E ao mellor que é a contraria. Bueno, eu respetín o turno de palabra, non teño, se hai alguén que queira dicir algo, se queren, abra o micrófono. Entón, sobre aproveitar a ocasión, mire, eu insisto, non foi usted a entrevistarse despois foi ingresar a moción e aos 2 ou 3 días aparecer con unha, que xa tería 3 meses antes, pois tería, eu non o sei, pero eu estou defendendo que foi ingresar a moción, foi ir a falar cos veciños e isto empezouse a mover. É como que dá un avispeiro, nada máis. Non tire balón fora. Non é culpa a min de non facer a obra. Eso xa, por favor. Nin que son aproveitado, que nos aproveitamos. Non é certo o que está usted dicindo. Non é certo. Ou é que solamente ten vostede vontade de facer as cousas? Que pensa? Que os que estamos na oposición non temos vontade de facelas? Ou de que se fagan? Nós somos uns aproveitados e vostede non? Como é? Un poquinho de sensatez democrática, por outro lado. Gracias. Muy bien, procedemos entonces a votar. 10 segundos, Teño unha pregunta ao representante do... No, é simplemente preguntarle se vai a manter a moción como está ou vai a aceptar a emenda de reprimenda á Diputación. Pois non vamos. De acordo. Debería aceptarla vostede tamén, porque é en beneficio do Concello. O teu grupo, bueno, vale. Antes me dixestes tamén, cando te dixes a mí, dixeste ao meu grupo. No, debería facelo vostede tamén.
Nos eternizamos aquí e é o primeiro punto que temos. Ben, entonces, votamos a moción presentada polo BNG coa emenda presentada por Esquerda Unida, instar a Diputación que a financiación ten que ser obligatoriamente 80-20. Eso é a acordo da moción. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada. Pasamos, polo tanto, ao punto número 3. Expediente 2471/2024, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un modelo de xestión de residuos. Cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura do ditamen da Comisión Informativa. Proponse o pleno para o seu debate e votación expediente 2471/2024, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos, ditaminado favorablemente pola Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada o 6 de agosto de 2024. Moi ben, moitas gracias. Señor Noia, ten a palabra. Sí, gracias. O importe, exposición de motivos, paso directamente a exposición de motivos. O imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros e incineración e co-incineración de residuos articúlase como un tributo de carácter indirecto que recae sobre os residuos que se tratan mediante estas operacións de xestión e xa está vixente en varias comunidades autónomas desde hai anos. Configúrase como un imposto estatal aplicable en todo o Estado español, estando prevista a cesión do mesmo ás comunidades autónomas mediante a adopción dos correspondentes acordos nos marcos institucionais de cooperación en materia de financiamento autonómico, establecidos no ordenamento xurídico. Así mesmo, a cesión da recaudación deste imposto pode permitir ás comunidades autónomas, no exercicio da súa autonomía financiera, incrementar o financiamento destinado a medidas de mellora da xestión de residuos que reforcen as opcións prioritarias fronte ás menos sostibles. A través da Lei 36/2022 do 27 de decembro, pola que se modificou a Lei de Réximen de Cesión de Tributos do Estado de Galiza, materializouse a cesión do referido imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos. Como consecuencia, na Galiza tense previsto ingresar en 2024 a cantidade de 12.150.039 euros. Conforme establecido no punto 1, artigo 59 da Lei 9 de 2023 do 28 de decembro de Orzamentos Xerais Galegos para o ano 2024, a porcentaxe de participación do Fondo de Cooperación Local na recadación líquida dos capítulos 1, 2 e 3 do Orzamento de Ingresos da Administración Xeral quedou establecida no 2,32% para o exercicio de 2024, sumando un total de 152.278.957 euros. A Comunidade Autónoma de Galiza detraeu desta participación dos concellos galegos, entre outros, 12,1 millóns de euros para a creación do Fondo Ambiental, que supostamente é a achega que realiza a Xunta de Galicia para minorar o canon por incineración e vertedoiro. Mais a realidade é que esta achega é realizada polos propios concellos ao ser detraída do seu sistema de financiamento. Este ano produciuse unha situación excepcional derivada de que a Consellería de Medio Ambiente non determinou nos orzamentos 2024 o prezo por tonelada a aboar polas entidades locais e non publicou a resolución anual pola que se aproba a proposta de revisión do canon unitario que percibirá a Sogama pola xestión de residuos domésticos ou urbanos no ano 2024. Agora, xa máis de mediado ano 2024, Sogama propón fixar un canon medio de 78 euros por tonelada, 68,05 euros de xaneiro a xuño e 88,05 euros de xullo a decembro. Sogama, a través dun escrito remitido á FEGAM, en unha información elevada a todos os concellos, anunciou que a Xunta de Galiza chegará 9 millóns de euros a través do Fondo de Cooperación Local Adicional, con fin de minimizar o impacto da medida sobre as entidades locais, polo que o canon final sería de 66 euros tonelada de media anual. A FEGAMP, como entidade asociativa máis representativa das entidades locais, formulou alegacións manifestando a súa oposición á suba do canon. Resulta paradoxal que, sendo o goberno do PP no seu día o que preveu, coa creación de Sogama, unha xerarquización nas opcións de tratamento dos residuos, que preferiu optar pola incineración con recuperación de enerxía e non incluindo o tratamento da compostaxe, que se considerou como unha forma de evaluación alternativa a pesar da oposición de moitas entidades locais, sexa agora o que se beneficia dos ingresos do imposto que penaliza esta opción. O modelo de Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galiza se sitúe á cola en reciclaxe, lonxe aínda dos criterios que marca Europa,
Pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta prorrogado até 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta que só se chegou ás 3.000. Para evitar estas perniciosas consecuencias para o Concello, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da Corporación a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galiza o reparto entre todos os concellos galegos dos 12.100.000 euros do fondo adicional, utilizando como criterio de reparto do número de toneladas depositadas por cada concello, pois trátase de diñeiro que pertence ás entidades locais ao seren detraída do Fondo de Cooperación Local. B. A achega total da cantidade recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos, pola que se orzamentaron inicialmente 12.150.039 de euros para implantar bonificacións no cano dos concellos e así deste xeito cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo. C. A creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAMP para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon aínda que non incorpore o quinto conlector. E valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos bioresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Unhas pequenas notas, uns pequenos apuntes. A proposta de suba do canon de Sogama a 118 concellos parecenos unha decisión arbitraria, contraria e de dubidosa legalidade. É arbitraria porque, segundo a información recentemente publicada, aplicarase só a algúns concellos. É contradictoria porque se lle vai a aplicar a concellos que tiñan unha bonificación do 15% do recibo. O grave está neles. Por levar a cabo medidas positivas no ámbito da recollida separada dos bioresiduos. En realidade, nós tampouco compartimos que se estableza unha relación directa entre bonificación e implantación do quinto colector. Defendemos que se incentiven os sistemas de recollida separada e xestión de proximidade dos bioresiduos para a compostaxe domiciliaria e comunitaria e a maiores calquera outro sistema de compostaxe. Consideramos tamén que é unha medida de dubidosa legalidade porque se aplica de maneira arbitraria a algúns concellos, unha medida impositiva para cadrar as contas de Sogama. En canto ao procedimento de aprobación da medida anunciada, habería que aclarar como se vai modificar a lei pola que se aprobou a bonificación do 15%. Vaise facer na lei de acompañamento dos orzamentos do 2025. Por outra parte, os concellos teñen que aprobar a modificación da ordenanza fiscal correspondente, porque as novas tasas teñense que repercutir nos recibos que pagan as persoas usuarias, polo que dificilmente se poderá aplicar esta medida até o próximo ano. Habería que consultar, a verdadeira causa deste anuncio é o furado das contas Sogama. Debido á mala xestión e á aposta por un modelo centralizado, absoluto, costoso e contaminante. Un sistema baseado na incineración e depósito en vertedoiro, penalizado pola normativa europea e pola nova lei estatal de residuos. Isto fai tempo que se sabía e a Xunta seguiu apostando todas as cartas á incineración. Nos últimos anos producixe unha especie de tormenta perfecta que fixo que baixasen os ingresos de Sogama e o incremento dos gastos e para cadrar as contas a empresa da Xunta Naturgy fai de pagar a factura a 118 concellos e anuncia xa novas subidas nos anos vindeiros. Hai varias causas deste furado das contas de Sogama. A repercusión do novo imposto á incineración e ao vertedoiro aprobado na nova lei estatal de residuos, cuya xestión foi transferida á Xunta e que ten que pagar Sogama como xestora de sistema. Segundo a información publicada hoxe, o novo tributo supuxo o pagamento por Sogama de 14,4 millóns desde xaneiro de 2023 ata a actualidade. A subvención de incentivos á xeración de enerxía dos que se beneficiaba Sogama e tamén vai supor un descenso dos ingresos. 9 millóns até o ano 2026, según a publicación recente da Voz. Por estes motivos, Sogama tivo un furado de 21,9 millóns en 2023. E como un exemplo da desastrosa xestión,
Sogama deixou de facturar o canon a 295 concellos, supostamente porque presentaran alegacións sobre o novo imposto de vertedoiro e incineración. Como vai reclamar Sogama estes pagamentos pendentes aos concellos? Habrá concellos con dificultades de xestión orzamentaria para facer fronte a estes pagamentos atrasados. E logo, a Xunta do PP sigue anunciando que o recibo do lixo seguirá subindo. Nada máis de momento, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, ben, antes de continuar coa moción, gustaríame facer unha petición porque nos últimos meses que estamos usando este sistema, ningún veciño que ve pola pantalla ve os votos ou coñece os votos finais de cada moción. Cando menos anunciar que vota a favor, que ao final de cada moción, porque a realidade é que só se ve a vostede, anuncia porque ten o micro activado, só foca vostede, non como antes que se enfocaba toda a sala e se nos vía a todos. Entonces, polo menos que os veciños sepan que votación fixo cada quen. Sobre a moción non vou a entrar a expoñer moita máis cousas porque concordamos senón co 90% do exposto. Lóxicamente esta subida do canon vai afectar as veciñas e veciños do noso concello, co cual eso xa significa un rexeitamento directo. Sí que nos choca que a moción comeza co título de rexeitamento a suba do canon e non se mostra na proposta de acordo ningún rexeitamento concreto á moción. Non sei se entra desta maneira unha proposta que facemos que é instar o Goberno Municipal a mostrar ante a Xunta de Galicia o rexeitamento da Corporación Municipal ao canon de Sogama, para que figure tamén, digamos, ese rexeitamento expreso do pleno da Corporación ou da Corporación local. Polo resto, vamos a votar a favor, lóxicamente, agardamos que Sogama, que mude a Xunta de Galicia, Sogama mude esta atitude e volvamos a ter esas bonificacións das que disfrutábamos polo noso forma de traballar no tema do reciclaxe. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiva. Gracias por concederme a palabra. Bueno, nos vamos a votar en contra por la siguiente razón. No último ano e medio, a empresa pública Sogama asumiu un sobrecusto de 39 euros tonelada pola xestión de residuos que recibe na súa planta derivado das seguintes decisións do Goberno Central. O imposto estatal sobre vertido e incineración, a orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. Todo isto traduceuse nun encarecemento de 21,9 millóns de euros do custo do servicio só no ano 2023, asumido completamente en solitario por Sogama. Ante esta situación insostible, o Consello de Administración da Empresa Pública propón actualizar o canon aos 295 concellos aos que dá servicio, que pagarían este ano un importe medio de 66 euros tonelada. Tras aplicar unha achega universal da Xunta de 12 euros tonelada a través do Fondo de Cooperación Local, en todo caso, gracias ao importante esforzo que está a realizar a Xunta, a cuantía a abonar polos concellos sería moi inferior ao custo real que ten o servicio para Sogama, que rolda xa os 120 euros por tonelada. Nada máis. Moitas gracias. Non simplemente anunciar que vamos a votar a favor. Señor Noia. Sí. Señor Leiva, claro que votan en contra. Como non vai a votar en contra se a xestión é do seu partido? Xa esperábamos que votaran en contra. Ademais, a maiores, sin acritud, votan en contra de unha moción donde se plantexa unha obra para o ben do Concello e tal, polo simple feito de exixirlle a unha institución que gobernan vostedes neste momento, por exixirlle eso, en contra dos intereses do propio Concello, como non vai a votar en contra disto? Xa esperábamos. Gracias. Ben, pois procedemos, polo tanto, a votar esta moción presentada que me quedou atrás o de incorporar o que me dio o compañeiro, o señor Otero. Claro que si, non hai ningún problema. De feito, está ben. Non nos parece mal. Gracias.
Ben, pois votamos a moción do BNG expediente 2471/2024 coa emenda presentada por Esquerda Unida de trasladar desde o Concello de Grove o rexeitamento ao canon de Sogama á Xunta de Galicia. Procedemos, por tanto, a votar. Votos a favor? En contra? E ben, queda aprobada por 13 votos a favor e 4 votos en contra. A estas alturas ter que sumar e restar. Ben, pasamos, polo tanto, a mocións de urxencia. O outro día na Comisión Informativa comentamos que poderíamos traer varios temas de xestión municipal de urxencia. Hai dous deles que non nos dan tempo a traelos. Un que era a redacción, a aprobación dos estatutos desta comunidade enerxética. Creemos que é necesario reflexionalos máis e que todos os grupos municipais teñan copia dos mesmos antes de traerla a pleno, polo tanto, traerémolo no próximo pleno que, confiamos en que sexa un pleno extraordinario para o orzamento, e, se así fora, o traeríamos en ese punto. E había outra que é a famosa ordenanza de patinetes, de patins, que rematou o pazo de exposición o día 6 de agosto, vale, e non está informada, e, polo tanto, non podemos traerla, pero non hai alegacións. Non hai alegacións, vale. Por lo tanto, traeríamos tamén no seguinte pleno, porque xa está, ahora sí, todo o trámite totalmente pechado. A partir de aí, o que sí que traemos, que outra cousa que falamos, e creo que lles pasei copia a todos, é a modificación do remanente. Antes de votar a súa urxencia, me gustaría explicar que o que traemos, como lles expliquei, as dificultades para a contratación e compra dun camión de basura, porque o coste actualmente é un pouco máis elevado do que nós teníamos previsto, e o procedimento de contratación de un vehículo destas características pois seguramente non nos permitiría acometelo antes de que finalizara o ano. Propoñemos un cambio, pasar des 240.000 euros que tiña o camión a 200.000 asfaltados. Despois, como non nos concederon unha subvención que era do pabellón novo, a mellora da iluminación e das calderas para a auga quente, foi rexeitada pola Xunta de Galicia, por lo tanto, temos unha aportación de 42.000 euros, tamén retiramos esa aportación e incorporamos o renovación do Parque de Rosalía de Castro por 41.000 euros, xa que a Diputación entendía que non era unha competencia municipal e, polo tanto, tamén nos denegou esa axuda. De tal xeito que esa é a proposta de cambios de remanente que traemos. Como está como moción de urxencia, procede votar a urxencia e despois, no seu caso, discutila e votala. Por tanto, votos a favor da urxencia, queda incorporada por unanimidade, e o dito, esa é a explicación. Non sei se teñen algunha intervención, señor Otero. Ben, me dá que, se confundeu nun dato, que creo que eran 200.000 do camión, non 240, senón quedaríamos con 40.000 euros en desfase, e non creo que sea de intervención, que non podría ter problemas. Vale, eso é tal. Nada, concordamos co cambio, visto a situación, sobre todo co tema do Parque de Rosalía, xa que foi denegada a subvención por parte do máis provincia, tal como se nos indicou, pois, eso, para que se execute canto antes este parque, esta obra, e incluso o resto. Si nos gustaría unha información breve que nos podera dar de que grado de execución xa hai deste remanente, se hai algún xa executado, porque xa foi aprobado en xuño, entonces ahora son modificacións puntuais. E nada, votaremos a favor da proposta, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Sí, nós tamén imos votar a favor da proposta, en vista do que sale aquí. O que pasa que eu teño unha dúbida, como o tema do remanente non estábamos no medio, digámoslo así. Por que razón o Parque Infantil do Sineiro non se pode actuar nel? Estaba nun plan concello tamén, ou algo así, non? Dixera vostede, se mal non recordo. A historia, o que pregunto é, por que non, se se vai a actuar na rúa que vai paralela a ese parque, me parece, na rúa Navarra, non? Non? Non, xa, pero falo, nese mismo, por que non se pode montar o remanente en un momento dado e facelo xa,
e usar o Plan Concello para outra actuación que esta é que nos deixa moi mal a todos. Gracias. Sí, respondo. En primer lugar, un porcentaxe de execución do remanente ahora mismo non lle podo dar. Si lle podo dicir que temos todo o tema de parques que están metidos en tramitación para adxudicar a obra, Casa de Cultura, cambio de cuberta e muro, estamos xa cos informes da técnico que están rematados para sacalo adiante, os camiños de San Vicente, a beira rúa que vai á igrexa, e tamén xa está en tramitación para adxudicar, e quero recordar que hai alguna cuestión, o tema dos marcadores dos campos de fútbol, e agora é certo que estamos no mes de agosto e estamos tamén no procedimento para a iluminación dos campos de fútbol e do pabellón. Iso ahora mismo é o que se está todo licitando tamén a comporta da caseta de bombas daqui do Corvo. Entonces, en principio todo iso, creo que a partir da semana que ven, moitas delas, os menores estarán adxudicados e a partir de finales de agosto se empezarán a obrar en todos eles. O Parque do Sineiro, o Benres, o Parque do Sineiro tiñámoslo presentado igual que o Parque de Rons, a máis provincia de Diputación de Pontevedra. O Benres pasado veu a aprobación por parte da Diputación dese parque. Por lo tanto, agora toca xa iniciar a contratación para renovar o Parque do Sineiro. Por lo tanto, é unha actuación que xa está aprobada por parte da Diputación, nos corresponde a nós, que espero que tamén en estas 2 semanas de agosto quede adxudicada, igual que se iniciará ahora, porque adxudicouse, creo recordar definitivamente, ou hai a proposta, a vía, a Rúa Navarra, que está ali, xa está adxudicada definitivamente, por lo tanto iniciarase as obras agora, posiblemente a última semana de agosto. De tal xeito que, bueno, que pouco a pouco si todos estes proxectos están indo adiante. Ben, por lo tanto, votamos a modificación do remanente de tesorería proposto. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos, polo tanto, agora a moción, vámolas a tratar en orden de que foron presentadas, polo menos enviadas ao grupo de voceiros. En primer lugar, moción de Esquerda Unida que fala da vivienda, da necesidade de contratar un estudio para analizar o mercado de vivienda actualmente no Grove. Como anteriormente, hai que votar a urxencia, votos a favor da urxencia, queda aprobado por unanimidade. Ten a palabra o señor Otero. No. Señor Meis. Boas noites a todas e todos. Vamos presentar a moción para a realización dun estudo sobre a situación da vivenda no Concello do Grove. Paso a ler a exposición de motivos. Nos últimos anos, o acceso á vivenda do noso Concello converteuse nun dos problemas máis urxentes e complexos para a nosa veciñanza, entre outras cousas debido á proliferación de vivendas de uso turístico. Segundo os datos publicados polo Instituto Galego de Estatística, a 1 de xaneiro de 2024, o Concello do Grove conta con 652 vivendas rexistradas como uso turístico. Esta cifra só é superada a nivel galego polo Concello de Sanxenxo, que conta con 2.761 vivendas deste tipo, e por cidades como Vigo con 1.600, A Coruña con 1.180 e Santiago de Compostela con 811. O incremento porcentual no Grove dende 2020 foi do 109,6%, pasando de 311 vivendas rexistradas nese ano ás actuais 652 a inicio deste 2024. Unha cifra que de seguro ten aumentado nestes 8 meses do ano e a que se lle sumamos as vivendas non rexistradas, pero que igualmente se destinan a este uso, poderíamos estar moi preto dos números da capital galega. Este incremento exponencial das vivendas de uso turístico está a ter un impacto significativo. A dificultade para acceder a unha vivenda de alugueiro debido ás problemáticas derivadas da proliferación deste tipo de vivendas, así como o aumento dos prezos de arrendamento e compra, gañan cada día máis protagonismo. Esta situación está a xerar unha crecente preocupación que ve como se complica o acceso a unha vivenda digna e accesible. Se a isto lle sumamos o enorme retraso na tramitación das licencias e para a nova construción a nivel municipal, a gravidade é aínda maior.
O descoñecemento de datos actuais e concretos sobre a cifra exacta de vivendas de uso turístico, oficiais e non oficiais, así como da cantidade, localización e características das vivendas baleiras ou en estado ruinoso, impide a implementación de políticas efectivas para facer fronte a esta problemática. Así mesmo, resulta fundamental coñecer o número de expedientes que están pendentes de aceptación, así como as características dos mesmos, sexan vivendas unifamiliares, edificios destinadas a uso turístico, etc. Tendo en conta todo o anterior, é necesario ter información precisa e detallada para poder avaliar adecuadamente a situación e tomar decisións informadas. Neste sentido, tamén resulta vital determinar a necesidade ou non da declaración de zonas de mercado tensionado en base ao artigo 18 da Lei 12/2023 polo dereito á vivenda e o artigo 9 da Lei 10/2023 de medidas fiscais e administrativas da Xunta de Galicia. Por todo o anteriormente exposto, é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordo. Instar ao Concello do Grove a 1. Solicitar a realización dun estudo detallado sobre a situación da vivenda no Concello do Grove que inclúa número, localización e características das vivendas de uso turístico, número exacto, localización e características das vivendas baleiras e dispoñibles para alugueiro ou compra, así como das vivendas en estado ruinoso, número de expedientes pendentes de aprobación para a construción de novas vivendas e as características das mesmas, análise do mercado de alugueiro e compra de vivenda, incluindo prezos medios e evolución dos mesmos, un análise do impacto da proliferación das vivendas de uso turístico no acceso á vivenda para a poboación residente. 2. Avaliar a necesidade de declarar zonas de mercado tensionado no Concello do Grove en base aos resultados do estudo e aos artigos 18 da Lei 12/2023 polo dereito á vivenda e 9 da Lei 10/2023 de medidas fiscais e administrativas da Xunta de Galicia. 3. Crear unha comisión de traballo representada polos grupos municipais e técnicos especialistas na materia co propósito de procurar unha solución á problemática do acceso á vivenda no Concello do Grove baseada na información recadada. E 4. Compromiso de transparencia e comunicación activa coa veciñanza durante todo o proceso de recollida e análise de datos, así como na posterior implementación das medidas que se consideren necesarias para mellorar o acceso á vivenda. Ben, a situación actual da vivenda no Grove é preocupante e require dunha resposta integral e coordinada. A proliferación de vivendas turísticas, o aumento dos prezos do mercado inmobiliario, o retraso na concesión de licencias e a existencia de edificacións en estado ruinoso, que, por certo, neste último mes hai mínimo 3 vivendas no centro máis que sufriron desprendementos e cada vez estáse normalizando máis as fachadas con valados ou con cintas. Todos estes factores que afectan negativamente a calidade de vida dos nosos veciños. Por todo isto, consideramos que un estudo detallado permitirá tomar decisións informadas e establecer políticas públicas que respondan ás necesidades reais da poboación. Esperamos ter o voto favorable de toda a corporación e, sobre todo, que nos poñamos a traballar neste tema xa. Gracias. Moi ben. Alguna intervención? Señor Noia. Básicamente aplaudimos a presentación desta moción. Parécenos que un pouquiño superficial. Explícome. Quédase xusto na beiriña, non? Non acabas de mollar os pés con isto. Simplemente se pide unha especie de estudios, vamos a estudiar, vamos a tal. Non, eu creo que deberíamos darlle ao de avaliar a necesidade de declarar as zonas de mercado tensionado. Está ben, eso está ben, leva a promover unha saída racional do problema, non? Ti estudias, tes un estudio máis ou menos feito, aínda que o que se pon na moción xa é unha cousa un poquinho firme, non? Hai tantas vivendas turísticas e algo hai que facer ao respecto, máis que nada porque mentras suben as vivendas turísticas baixan os alugueres para todo o ano e iso fai que a rapazada se nos vaya, ou que xente que quera traballar aquí non poida, que dé a lei non haya, non?
Na moción evítase, por exemplo, aí é onde queremos incidir, na responsabilidade que ten o Goberno do Estado e da Xunta de Galicia. Resulta que a Xunta de Galicia é a que ten as competencias en vivenda. É o Estado que pode liberar vivendas, agora mesmo máis nos bancos. Vamos a lembrar aqueles tempos nos que se lle regalou un pastón aos bancos para salir dunha crisis. Acordémonos daquelo que iban a devolver. Por tanto, estudiada ben a moción, este grupo municipal propoñemos que nos incluades na proposta de acordo uns puntos. Bueno, 3 puntos. Instar a Xunta de Galiza e o Goberno de Estado a cooperar no exercicio das súas respectivas competencias, a adoptar todas as medidas necesarias para frear o aumento dos prezos da vivenda, nomeadamente en réximen de alugueiro, e facilitar o acceso social á vivenda. 2. Exixir do Goberno do Estado a cesión de todos os activos inmobiliarios de uso residencial, propiedade da Sareb, ao Instituto Galego da Vivenda Solo, existentes no termo municipal de Ogrove, non sei se hai moitos, se hai poucos, coa fin de incrementar a oferta de alternativas habitacionais públicas. E terceiro, finalmente, exixir da Xunta de Galicia que teña en conta o noso carácter de pobo turístico para a construción de vivendas de promoción pública. En Ogrove, claro, no Concello. Si vos interesa ou se vos vai ben, nós imos a votala igual, tamén vos lo quero decir. Favorable, quero decir. Gracias. Moi ben, gracias. Alguna intervención máis, señor Leiva? Sí. Para aí. Vale, gracias por concederme a palabra. Bueno, respecto a esta moción, consideramos que se describe unha realidade, pero non se pregunta polo orixen desta problemática e por que a maioría de propietarios, sobre todo particulares, estou falando de propietarios particulares, de xente que, bueno, despois de traballar toda unha vida, pois acumulou certo patrimonio, ten a mellor máis de un piso e o pretende alquilar. Deixo a pregunta no aire de por que a xente agora está derivando esas propiedades, ese piso, esos 2 pisos que ten, precisamente a pisos turísticos. Nada máis. Ok, gracias. Bueno, pola nosa parte, decir que vamos a votar a favor da moción. Señor Meis. Nada, por partes, como... vemos correcto as incorporacións, vemos correcto o que digo, que pasa que, en definitiva, o sea, sin datos claros, tampouco se poden tomar, o sea, sí que hai medidas que se poden tomar, pero que necesitamos é recopilar máis información para traballar sobre eso. Despois, os puntos, incluímoslos sin problema, sí que, bueno, resaltar que no Grove creo que actualmente hai só 2 terrenos, non? Valeiros da Sareb, creo que son 2, e despois, ao final, eso que non son competencias nosas que teñamos que facer eso, polo tanto, sí, nada, incluímos os puntos, nada, non vou contestar nada máis. Gracias. Ok, pois entonces procedemos a votar a moción de urxencia de Esquerda Unida e con as emendas incorporadas propostas polo BNG. De tal xeito que procedemos a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por 13 votos a favor e 4 abstencións do Partido Popular. Pasamos agora á moción de urxencia do BNG, Comisión Honra Persoas Senlleiras. Como é de urxencia, votamos en primer lugar a urxencia, votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade, incorporada. Ten a palabra, señor Noia. Un momento. Moción para a creación dunha comisión que dictamine as honras ás persoas senlleiras, nada ou relacionadas con Grove en todos os aspectos da sociedade.
Esta moción, a exposición de motivos, paso directamente, esta moción pretende subsanar non unha, senón varias injusticias que se prolongan no tempo sen necesidade. A vez quere procurar que as persoas que destaquen nos ámbitos que sexan cultural, social, deportivo, laboral, empresarial, político ou de calquer outro tipo, que beneficiaran a sociedade do Grove teñan un cauce polo que a propia sociedade lles devolva unha resposta á caída ao seu desenvolvimento vital. A creación dunha comisión para honrar as persoas senlleiras debe servir, primeiro, como un recoñecemento formal, público e institucional das contribucións e logros de individuos e ou colectivos que tiveron un grande impacto positivo na sociedade ou en áreas específicas de traballo. Con isto o que se aspira non é só a acreditar o seu traballo e o seu esforzo, sino tamén a inspirar as novas xeracións a seguir os seus pasos. Segundo, como promotora da organización de eventos, cerimonias, concursos e premios, ou no seu caso de nomeamento de rúas, plazas ou edificios públicos, co objetivo de perpetuar a súa memoria e legado asemade de evitar o seu esquecemento. Terceiro, como ente educativo divulgativo que promova os valores e principios das e dos persoeiros e fomente entre a mocidade e os cativos a ansia de converterse en seres humanos sociais e, dese xeito, construir unha sociedade mellor. Cuarto, como ferramenta que afortala a nosa identidade cultural e sentido de pertencia ao noso povo, dito de outro xeito, crear arraigo social na xente nova. En definitiva, honrar as persoas senlleiras a través dunha comisión especial e específica é un xeito de gabar a excelencia e de construir un legado duradeiro para as novas xeracións. Por todas as razóns citadas anteriormente, o Grupo Municipal do BNG pretende que se debata esta moción para chegar a un acordo. Primeiro, crear unha comisión de persoas formadas por integrantes dos partidos políticos existentes na corporación, unha por partido, e a súa vez invitar a persoas representantes de colectivos vinculadas aos ámbitos no que se circunscribir a acción da persoa ou persoas propostas até chegar a un total de 8 membros en total. Dar liberdade á propia comisión para chamar ou invitar as distintas asociacións do país vinculadas ao traballo desenvolvido polas persoas propostas para que valoren os méritos e, dese xeito, ter unha visión ampla e diáfana dos merecementos. Terceiro, a mesma comisión terá como objetivo organizar unhas bases que constitúan os principios para redactar unha ordenanza que regule no futuro as e os candidatos aspirantes a calquer merecemento. E cuarto, as valoracións e as propostas buscarán a maior unanimidade posible de todos os grupos políticos e veciñais representantes da poboación de Ogrove para chegar a pleno e ser votadas. Teño un argumentario que explico. Hai 2 anos, o Bloque, a través do seu portavoz, daquela David Torres, enviara unha moción solicitando se nomeara o CIPES de Moreiras como CIPES Luís Rei de Moreiras. Tal moción foi retirada na busca dun consenso máis amplio do lugar axeitado. Mais todos os partidos, os mesmos que estamos agora aquí, tiñamos claro que Luís Rei era merecente de distinción sobranceira. Iso podese ver no pleno do 6 de 2022 no YouTube do Concello de Ogrove. Desde aquela data ata a día de hoxe, que sepamos, iniciouse unha solicitude dunha subvención de alrededor de 3.000 euros, máis ou menos, corríxame se me equivoco, para un concurso literario cultural co seu nome. Sabemos que a subvención foi concedida e logo perdida ou dedicada a outro tema. Un suma e segue de desleixo que sufre Ogrove en múltiples actuacións. Vexamos outra tamén denunciada polo BNG hai un tempo. Presentación do libro sobre o meco Xoán González Millón. A proxección dun pensamento crítico. Sala das Cunchas. Profesores catedráticos universitarios estudiando a un veciño do Corgo, de aquí do lado, da Rúa Pablo Iglesias. Xa non é que se falte da falta de colaboración cos autores do libro, xa non se fala ni que nen tan sequera se mercaran algúns exemplares para que nos institutos do pobo en a biblioteca este ese libro. Trátase de que non tan sequera o señor alcalde se parou a agradecer ao seu lugar nin a familia nin a autores, é dicir, pasou polo lado ignorando o acto, nin mirou. Bueno, na Ogrove, a pesar de todo, somos afortunados, moi afortunados, e xunta grandes como a Luís Rei ou a Xoán González Millán da Cultura, temos tamén a un Xoán Fuentes en San Vicente, temos tamén a un Daniel Ameixeiro, temos tamén unha Xoana Torres que tuvo a súa infancia, parte da súa infancia viveu aquí, e todas estas actuacións
e todas as actuacións sobre persoas que destacaron moitísimo, no caso de Xan González Millán non é que destacaran, é que se estudia a Xan González Millán por parte de outros profesores e outros investigadores universitarios. E, sin embargo, non se move nada, nin para promover xa non que teñan unha distinción en algún caso nós creemos que merecida, moi merecida, pero xa non queremos, xa, ao mellor xa nin eso, sino do que se trata é de que a rapasada do Grove, desde a infancia, e sobre todo no instituto, coñezan o que fixo ese señor, como o que fixo Luís Rei para a cultura marítima e a cultura en xeral, como o que fixo Xoán Fuentes sobre a literatura e sobre todo transcribindo, traducindo diversas obras clásicas de outros idiomas ao galego, ou da fundación do propio Sociedade Deportiva Amanecer, ou da fundación a dirección da Coral Boca da Ría, ou simplemente que nos donou unha serie de libros que están en caixóns, e que el dixo que non quería que saliran de San Vicente. É pois un pouco, non sei, vergonzoso que a estas alturas aínda non teñamos unha fórmula para resarcir este tipo de personas. Porque non hai que mirar nin a ideoloxía nin o pensamento, hai que mirar que fixeron por todos nós, que relevantes foron na nosa cultura, e non falo da cultura do Grove únicamente, falo da cultura do país, e sobre todo todos eles foron boas persoas, eu conocín algúns, outros non, todos foron boas persoas, pero xa non se trata de ser boas persoas, é o que dedicaron para os demais gratuitamente, fora do seu tempo que podían emperar en outras cousas. Dito isto, poño a vosa consideración, pidevos tamén que evitedes un pouquiño o tema partidista en este asunto, xa sei que non vai a ser así, pero pídolo, e que entendades estes acordos en base a que poden ser modificados e poden ser aceptadas as emendas que vos queirades, a non ser que sexan fora do normal, que non o creo. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Tiñamos a esperanza de que non se vinculase esta moción con ningunha cuestión concreta, pero vemos que finalmente non é así, visto o argumentario, que, sin despreciar nin para nada, sobre todo alabando o traballo de todos eses persoeiros que se nomearon, nos vamos a ciñir a moción porque consideramos que non é adecuada. E digo porque básicamente, primeiro, se fala de crear unha comisión de persoas formada por integrantes dos partidos políticos, lógicamente, calquera comisión vai formada por partidos políticos, pero indícase que a vez invitar a representantes vinculados coa persoa que se vai a nomear. Entón, en que momento se reúne a comisión para tal, e vai vinculado con esas persoas. Non é permanente, co cual, como vai a redactar o terceiro punto do orden do día, porque quen vai a ser esas persoas que van a acabar redactando os da primeira proposta, da segunda, da terceira, da cuarta, da quinta, non ten moito sentido. Non ten sentido a forma de comisión. Neste Concello, eu levo 9 anos, creo que xa se nomearon 4, 5 persoas para rúas, para edificios, e para diferentes ámbitos, vido do sentido popular, de asociacións, de organizacións, asociación de veciños, clubes deportivos, incluso de colectivos culturais ou sociais. E sempre se falou, tratou, e chegaron a pleno e aprobaronse, e acabouse facendo homenaxe, algún máis tarde que outros, pero chegaronse facendo eses nomeamentos. Certo é que estas persoas que se nomean, lógicamente, merecen o seu homenaxe, merecen... É que non quero entrar neste ámbito, porque o que quero centrarme no tema da moción non me pareceu normal que se fixera desa maneira. Pero, bueno, que non estamos de acordo coa forma de comisión, existen os consellos sectoriais, lógicamente, que poñemos a andar, pero existen os consellos sectoriais de Cultura e Patrimonio que foi aprobado ano pasado ou hai 2 anos, no que se pode levar esas vinculacións, o Consello Local de Igualdade para propoñer a
a mulleres para un homenaxe nese aspecto, o Consello Local de Deportes, o sea, mesmo neses consellos onde está representada a veciñanza e o sentir veciñal, xa son órganos onde se poden facer as propostas, incluso a nivel, como se fixo das últimas veces. Entón, como isto non vemos como unha comisión formada, porque iso non é permanente, non hai forma de que non entendemos moito cada organización deste tipo de proposta, co cual vamos a rexeitar a mesma. Ben, alguna intervención máis? Non? Desde o Partido Socialista tampouco compartimos esta moción que se presenta e desde logo a mí non me van a enfrentar a ningún familiar de ninguén por estas cuestións, entonces sinxelamente vamos a votar en contra. Vamos a ver, eu estou intentando, non sei, pois, ao mellor, pero non é cousa miña, non. Aquí fálase da creación, dunha creación dunha comisión. Non se fala que haya unha comisión, aquí o que se pretende, ou o sentido da moción, ao mellor non se consigue explicar ben, pero é a creación dunha comisión para honrar as persoas senlleiras que debe servir como recoñecemento formal público institucional, bla, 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 todo o que puxen aí. Non están de acordo con eso? Que no argumentario eu fale de determinadas persoas e para dar exemplo de como hai persoas que se están deixando fora e que deberían estar dentro, nada máis. Pero non é para que nos estemos aquí agora a falar desas persoas, sino simplemente, simple e llanamente, para decir que hai determinados persoeiros no Grove que están sendo maltratados pola propia corporación. Esa é a idea do meu argumentario para crear esta moción. Nin máis, nin menos. Falo de dous casos, precisamente para ver a gravedade ao que se pode chegar. Falo deses dous casos. Falo de un caso no que se solicita unha subvención, se lle concede unha subvención para facer un premio e tal, e logo se nos desfacemos desa subvención. Non sei se se desviou de crédito ou non. Si é mentira que se me diga tamén, si é mentira, pero si é verdad, é verdad. Entón eu expoño unha verdade. Por outro lado, paso despois outro caso que foi un caso desagradable. Vale, pois xa está. É un caso desagradable, a mí tamén me pasan cousas desagradables. Pero o único interés que hai aquí é que se cree unha comisión, e que o pon ben claro aquí. Si hai alguén que non está, ou se hai acordos nos que non se está de acordo, bueno, pois que se dixan que falamos, debatímonos e xa está. Non se quere debatir, parece que non vai polo sitio correcto e tal, pois moi ben, votan vostedes en contra e punto, xa está. Agora ben, que non se entenda a cousa por onde non vai, porque a moción está moi clara, diáfana. Crear unha comisión, dar liberdade á propia comisión, que esa mesma comisión terá como objetivo organizar unhas bases. Non sei onde está aquí o que un queira terxiversar ou deixar de terxiversar. Pero bueno, alá vostedes e a súa conciencia. Gracias. Nada, simplemente... Ai, perdón. Ahora, simplemente moi breve, creo que xa dixen na primeira exposición de motivos, o único que digo, dicimos o noso grupo é que estamos votando en contra desta moción, desta proposta, porque creemos que existen os métodos xa activos para poder facer este tipo de cuestións. Nada máis desta moción, que quede claro. Ben, procedemos, polo tanto, a votar a moción de urxencia do BNG, unha moción... sí. Perdón. Brevemente. Si os cauces que houbera funcionaran, nada desto estaría pasando. Pero está pasando. E ao mellor pasa tamén, non solamente que me estaba quedando atrás. Si isto funcionara, non habería esta moción. Claro que non, pero é que non funciona.
Non funciona non solamente cos que eu nomeín, que son, fíxese, señor Otero, que son do ámbito cultural, literario, todos eles. Non estou falando de eso solamente. Estou falando de eso e puxen no anterior, puxen non só o literario, sino ademais de calquer ámbito que fora bo para a sociedade, deportivo, cultural, laboral, empresarial, de calquer ámbito. Que creo que está diáfanamente clara. Mira que lle din voltas antes de mandala, Gracias. Ben, ahora sí, procedemos, polo tanto, a votar a moción de urxencia do BNG, moción para a creación dunha comisión de honra a persoas senlleiras. Votos a favor. 2 votos do BNG. Votos en contra. 15 PSOE, PP e Esquerda Unida. Pasamos agora a moción de urxencia do Partido Popular, moción para a creación dun regulamento de participación cidadá. Votamos en primeiro lugar a urxencia, votos a favor da urxencia, queda aprobada por unanimidade. Ten a palabra o señor Leiva. Sí, gracias. Gracias por concederme a palabra. Un regulamento de participación cidadá é a forma de expoñer o compromiso do Concello de fomentar a participación democrática e a transparencia nos asuntos públicos locais, de acordo coa nosa Constitución e a Carta Europea de Salvagarda dos Dereitos Humanos na cidade. Un documento que proclama as liberdades públicas e os dereitos fundamentais recoñecidos aos habitantes dos povos e cidades e todas e cada unha das persoas que habitan no municipio. Este regulamento é un compromiso municipal que orienta a vontade de crear e consolidar un sistema de participación adecuado á democracia local que reforza o dereito constitucional á participación nos asuntos públicos. O artigo 9.2 da Constitución dispón que corresponde aos poderes públicos promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos en que se integra sexan reais e efectivas. Remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de todos os cidadáns na vida política, económica, cultural e social. No seu artigo 23.1, a nosa Carta Magna establece que os cidadáns teñen o dereito para participar nos asuntos públicos directamente ou por medio de representantes libremente elixidos en eleccións periódicas por sufraxio universal. O artigo 70 bis da Lei de Bases do Réxime Local dispón no seu punto 1 que os concellos deberán establecer e regular en normas de carácter orgánico procedementos e órganos adecuados para a efectiva participación dos veciños nos asuntos da vida pública local, tanto no ámbito do municipio, no seu conxunto, como nos dos distritos, no caso de que existan no municipio ditas divisións territoriais. Este mandato quedou reforzado polo artigo 123.1c do mesmo texto, modificado pola Lei 57/2003 do 16 de decembro de medidas para a modernización do goberno local. A Lei 1/2016 do 18 de xaneiro de Transparencia e Bo Goberno regula a transparencia, as boas prácticas e a participación cidadá no ámbito da Administración Pública de Galicia. Deste xeito, faise efectivo o dereito dos cidadáns para coñecer a actividade da Administración Pública a vez que se favorece o control da legalidade e facilítaselle á sociedade a asunción dun papel activo na vida administrativa, fomentando as oportunidades de participación na toma de decisións. A participación cidadá é unha maneira de entender a organización da acción política contando coa cidadanía desde o respeto ás institucións, de tal forma que sexa máis evidente e palpable a vida democrática, rompendo as barreiras entre administracións e administrados. A cidadanía debe manter un protagonismo continuo, de tal forma que non se vexe limitada a actuar a través dun proceso electoral cada 4 anos. As administracións deben potenciar esa presencia activa permanente, animando a cidadanía a participación real nos asuntos que lles conciernen na vida diaria e nas necesidades do seu municipio. A falta dun regulamento que regula a forma de relacionarse este Concello con seus veciños e as distintas asociacións locais limita a súa participación na xestión dos asuntos públicos. Polas razóns expostas, o Grupo Popular propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: instar ao Grupo de Goberno a
a impulsar a elaboración dun regulamento de participación cidadá acordado con todos os demais grupos, así como aquelas veciños ou colectivos locais que desexen participar dando publicidade ao proceso de elaboración. Moitas gracias. Señor Otero. Ahora, vale. Agora sí. Ben, nada, non podemos máis que alegrarnos desta proposta. A verdad que é unha medida que nos levamos sempre no noso programa electoral e que xa temos intentado que se fixera. Creo recordar que, non sei se no mandato cando estaba aí no tripartito se intentara facer unha especie de... non chegou a tirar para adiante, co cual sería unha boa sinal que se fixese este tipo de regulamento e incluso se chegase ao punto de que se modificase xa ou se fixase un regulamento do propio pleno no que se lle dese cabida á veciñanza, como sucede en outros concellos, para participar no mesmo, como sucede en Vila García e outros sitios onde hai unha participación propia dos colectivos sociais, co cual vamos a apoiar a proposta como pode ser outra forma. Agora, ben, a ver se son capaces de poñela a andar o goberno, porque para poñer os consellos sectoriales, que é outra forma de participación, xa lle costa, a ver a proposta esta, nada máis. Moitas gracias, señor Noia. Ben, nos vamos a aprobar esta moción. Parecenos unha moción básica, moi básica. Vamos a apoiala, porque o bloque sempre estará por democratizar o máximo posible as institucións. Con todo, non podo quedar sen comentar un detalle, máis que nada por aquilo de poñer en valor o traballo de compañeiros en outros tempos. No pleno de abril de 2016, o bloque plantexou unha moción que afondaba moito máis que esta na participación cidadán. Esta moción non remataba instando a facer un regulamento de participación e punto, ala, xa está. Non, trasladaba os seus acordos un por un debullaban o que realmente serían os pasos a dar e a posta en marcha dos mecanismos necesarios para decidir, entre outras cousas, a mellor ubicación dos nosos equipamentos. Foi rexeitada. Gracias. Moi ben, gracias. Señor Leiva. Nada, procedemos, polo tanto, a votar a moción de urxencia do Partido Popular, Regulamento de Participación Cidadá. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora, sin máis mocións de urxencia que tratar, pasamos agora a rogos e preguntas. Señor Otero. Ok, vamos allá. Non traigo moitos, non se preocupen. Que hora temos? Nada, estamos en tempo de sobra. No mes de maio, se non me equivoco, puxemos un rogo no que pedíamos o pintado dos diferentes pasos de peóns polas situacións no que estaban e o risco que supoñía para as veciñas e veciños os propios peóns e os vehículos incluso. Pois, a día de hoxe, seguimos sin eses pasos de peóns mostrando unha inseguridade na rúa e incluso unha imaxe lamentable como de abandono. O sea, eu creo que facendo só ese pintado de rúa se daba outra imaxe ao Concello, a parte, lógicamente, da mellora da seguridade vial. Logo, trasládanos un veciño na zona, no Paseo de Lordelo, ao pasar a Taberna da Cruz, o que fai esquina xusto, pois a instalación dos volardos ou algo na curva, porque hai coches que lle tocan co espello na casa. Por, lógicamente, ao estar todo ao mesmo nivel, para non irte contra o carril bici, pois tendes a tirar contra ese lado. E hai vehículos que chegaron a tocar na casa. E creo que xa quedaron con ele en colocarlle algún tipo de sistema disuasorio para que non se botaran contra ese lado, e sobre todo pola seguridade de que encolla esa curva, un peón que colla esa curva, que se atope un coche de frente.
quitáronse os conos por fin da rúa con chases, pero non se lle buscou unha solución. O máis curioso que agora aparcan coches na zona onde están os conos, o sea que non sei se foi mellor o remedio a enfermidade nesa zona, porque se aparcan coches, os vehículos botanse para outro lado, co cual acaban dando na fachada. O sea, hai que buscar unha solución canto antes. Trasladan os veciños da Carballeira, que se atopan cunha cuestión que cada vez que queren sair das súas casas e queren ir a Terra de Porto, pois teñen que tirar hasta o cementerio, tirar para a Rosalía, volver todo a Terra de Porto, ou tirar por Porto Meloxo, que cando teñen unha calle, dúas calles ao lado que dan a Alexandre Bóveda. Hai que buscar unha solución. Consideramos que incluso cambiar del Olio Otero sería unha boa forma de facer unha rotonda, e para sair por Conchase sería a outra pero lógicamente están, porque teñen que facer un rodeo bastante grande cando teñen 20 metros de estrada nun lado máis no outro e teñen que dar un rodeo tremendo. Entón que se busca unha solución. Hai uns meses tamén alertábamos da inseguridade que tiñan os usuarios da praia de Mexilloeira por culpa dos kitesurfistas. Pensábamos que estaba balizada, non está balizada esa praia, non ten o balizamento de entrada, co cual aparecen barcos en zona onde están os bañistas e os kitesurfistas, motor de auga, e os kitesurfistas pois tamén andando por medio dos bañistas, co cual tamén, por favor, vai terminar o verán, pero por menos este mes que se lle busca unha solución, cando menos, e bueno, o mes de setembro, que lógicamente tamén virá bo. Veciños da Xoán 23, sobre todo dos edificios que hai da Xoán 23, piden que se lle busquen reductores de velocidade para esa rúa, porque a verdad que é bastante perigoso poder sair dos garaxes, cruzar nos pasos de peóns, está resultando bastante perigoso. Teño entendido que están recollendo firmas entre todos os veciños para presentar no Concello, creo entender que non lle dou tempo, non sei se lo registraría hoxe ou non, pero que estaban facendo esa recollida porque ven que xa necesitan unha solución urxente porque se viven angustiados cada vez que saen da casa ou queren cruzar a rúa. Tamén alertáramos no último pleno sobre a proliferación de ratas dende a finca que hai en frente ao Galaico. Hai unha delas que limpou, outra non limpou o propietario, polo que nos din que se falou con dos concelleiros que estaba en mans de Medio Ambiente, pero Medio Ambiente dinlle que non hai denuncia da Policía Local para poder facer o trámite, co cual está paralizado eso, co cual o veciño nin se lle obriga a limpar, nin nadie actúa nesa finca, co cual siguen proliferación de ratas e incluso a maleza xa sale para fora, co cual pedimos que se proceda a dar solución. Que se busque arranxo para o Parque Canino da Toxa, porque a verdad que está en unha situación lamentable. Certo é que, moito tamén pola o incivismo da ciudadanía, pero iso non impide que haya que buscar unha solución. O mesmo para o Parque do Redondo, que nos din que está deteriorado, que non se pode usar. Tamén entendemos o mesmo concepto dos parques, porque temos visto por parte da persoa que fai a reparación que se está reparando en algúns casos e aos 2 días está destrozado porque alguén, o sea, os maiores, están facendo mal uso do mesmo, co cual tamén pedimos vixiancia para que se faga máis seguimento das zonas de parques infantís, porque ao final quen pagan os patos son os rapaces que non poden utilizar os elementos de xogo. Infórmanos que o cargador de Alexandre Bóveda, un deles, leva 2 meses sin funcionar, que xa ten constancia o Concello do mesmo, pero non se dou solución. Entón, que se solucione tamén. Hoxe dixéronos que intentaron contactar co Concello para poñerse, o sea, chamaron ao Concello que non houve maneira de poder poñerse en contacto, non sei se foi con a alcaldía, ou directamente co propio Concello, no número que hai, pois non houve nadie que lle collera o teléfono chamando durante toda a mañá. Entón, non sei se é algo puntual, se foi algo excepcional ou se é a normalidade. Sea como sea, que se lle dé a solución. E, por último, queremos saber que está facendo o Concello. Comentou antes o compañeiro Anxo sobre o tema das vivendas que estaban caindo a fachadas. Nestes últimos meses, por sí, 3 vivendas que as fachadas caíron abaixo, pero que existen numerosas vivendas que están con vallas por diante. A de Escorpio, a Fonte do Galo,
hai numerosas vivendas que levan meses e meses e meses, e non sei se se abreu o expediente, non se abreu, pero é necesario que se tome xa accións para darlle solución a ese tipo de problemática. Nada máis por a miña parte. Moi ben, señora Millán. Gracias, eu vou ser moi breve. Pregúntanos pola ruta Padre Sarmiento, xa preguntáramos a principios de verán un poquinho polo mantemento da ruta e varios usuarios destas últimas semanas pois advirtennos que é difícil facer o trazado pola zona da Cidadella e por algunhas zonas de San Vicente que xa non hai señalización e que incluso é difícil recoñecer o camiño durante o trazado e era para saber un pouco como se hai previsto algún tipo de mantemento desa zona. Tamén nos preguntan polo paseo de Pedras Negras varios usuarios que hai tablóns soltos e que dependendo como pises, pois a posibilidade de caída pois é un risco para os usuarios. Logo tamén nos comentan que os baños que hai detrás do mercado si están abertos os fins de semana porque este pasado fin de semana, creo o domingo, que non estaban abertos, que houve varios usuarios que se queixaron porque non estaban abertos, era para preguntar si estaban abertos sempre ou si teñen algún horario de peche ou así. E despois, queríamos facer un par de preguntas con respecto á Festa do Marisco, porque outro día na presentación comentouse que se van a facer unhas pequenas modificacións, que non vai haber carpa institucional, entonces queríamos saber si tiñan previsto algún espacio para as cociñas do mar que fai en Grobes ou para o concurso de pratos condimentados con mexillón de Amegrove, porque eran colectivos que utilizaban esa instalación e para saber se lle vai a dar algún tipo de alternativa. E como se vai a colocar tamén a carpa de concertos ou eso que nos adiantaron outro día na zona da Esplanada, se hai algunha ubicación para as carpas de artesanía que se montaban tamén durante o recinto, durante a festa no recinto. E vou a preguntar tamén polo Consello Local de Turismo, máis que nada porque tiñamos aí unha data para volver a retomalo e constituílo en marzo e seguimos esperando. Pois, a miña parte xa está. Ben, señor Mariño. Hola, buenas tardes, buenas noches. Ya, ¿no? Vale. Nada, rapidito. Las rotondas del Camping Espiño, Miami, Arrocería, se puede jugar al escondite allí. Vale, bien. También todo el acceso que va hacia Raeiros y las aceras que van en Área de la Cruz, Balea, todo por ahí, se sigue jugando al escondite. Vale. Luego el otro día, porque siempre he bajado por otro lado, pero bajé por la Mesilloira, por el lado, mirando al mar, hacia la izquierda, donde está el puesto de kitesurf, surf, estos chicos que están allí dando clases. Y continuando con lo que decía el portavoz de Izquierda Unida, pues las balizas, pero también en ese acceso hay un desnivel, porque faltan maderas, y hay un desnivel aproximadamente de 1 metro, 1 metro y pico. Vale, con clavos y es bastante peligroso. De hecho, cuando yo iba delante otra persona con el móvil y aterrizó. Vale, gracias a Dios que no se dio con los clavos. Creo que eso es importante. Vale. Y luego, bueno, el acceso al paseo de madera por el Hotel Samar, por donde se accede allí al parking donde está Pedro, pues donde empieza el paseo de madera, allí yo ya había advertido antes del verano que se había caído la barandilla por el riachulito que pasa por allí abajo. Creo que sigue sin arreglarse. Vale, y ahí sí que hay un desnivel para pegarse una buena tarascada. Vale, y luego todo lo que va pues del pueblo, ¿vale? Toda la carretera que va hacia San Vicente del Mar, hacia el pueblo, Pedras Negras, San Vicente. Bueno, el propio pueblo ya es que los pasos de cebra no existen, los pintados de no aparcar no existen, los cedas al paso no existen, los contenedores están encima de los pasos de cebra. Creo que deberíamos, de cara un poquito al año que viene, porque ahora ya tururú, pues verlo un poquito. Y también quería hacer mención a la licitación que bueno, estuvimos hablando el otro día, de los operarios para la limpieza que va a haber ahora, una licitación de 30.000 euros que hubo, de desbroce y de todo eso. Vale. Supongo que ya estará prácticamente finiquitado el expediente. Yo creo que llega tarde, ¿vale? Yo creo que llega tarde, pero llega tarde porque si hubiera habido una licitación anterior al verano,
es decir, allá por el mes de abril o incluso Semana Santa, vale, se haría un trabajo preventivo ya de cara al verano, o un poquito meses de mayo, no sé, habría que verlo, pero luego este desbroce, sería un segundo desbroce para hacer en septiembre-octubre, que vendría muy bien de cara al otoño y al invierno. Vale, creo que debería ser así. ¿Cómo se debería organizar? Me dedico a ello y creo que algo de esto sé. Vale. Y no sé si me queda algo más. Y luego el tema de la fibra en las zonas más rurales. Yo creo que hay bastantes zonas todavía sin fibra, o por lo menos bastantes, igual es un poco exagerado, pero al menos algunas, ¿vale? Y creemos que, bueno, sabemos que es un servicio básico y obligatorio, ¿vale? El acceso a las telecomunicaciones, como es el soterramiento, que eso también es básico y es por ley que tiene que haber el soterramiento de cableado y todo esto y tal, pero bueno, eso es otra historia. Entonces creo que ahí también deberíamos hacer un estudio o verlo de manera de que todos tengamos acceso, ¿vale? Nada más, gracias. Corta todo. Vale, primeiro, antes de nada, xa que se falou tanto do barrio de Meloxo, hoxe nadie falou de que ten o cartel tirado. O cartel de entrada ao barrio de Meloxo está tirado encima da valla da terra da veciña que fai esquina. Despois tamén me din propietarios, usuarios, veciños de San Vicente do Mar, que este ano dá moita vergoña San Vicente. De feito, atractivo turístico cero. En fin. Logo, cables do tendido eléctrico, non sei se é, supoño que non é de luz, que debe ser de teléfono, entre a esquina de Barlovento e a fachada de Amegrove están pelados e están tocando no chan. Eu entendo que non teñen corriente, porque nadie se queixou de que lle falta a corriente, pero aínda así é algo que non pode... O sea, non poden estar os cables, de feito estaban amarrados no parking de bicicletas do Club de Remo. E o mesmo pasa con na intersección da calle que ven de Prefabricados de Ena a Raposeira, creo que é. Ves de Prefabricados de Ena a Calle do Sol e Raposeira, pode ser. Aí tamén hai un tendido eléctrico que está bastante feo. Tamén me preguntan o camiño Río de San Antonio, que é en Estonllo a que sube para a Hípica, que a maleza xa lle rasca os coches e os va densar suspensións. Está? Vale, pois xa lle direi que non se queixen entón. Despois, tamén me din veciños de San Vicente do Mar, a praia que está entre o Club Náutico e o Náutico, que a xente baixa polas dunas, porque o que son os escalóns de madeira están tapados xa pola area. Que xa lle fixeron saber tamén a Fran Meis. Claro, as dunas están protegidas, pero a xente está baixando polas dunas polo feito de que os escalóns están tapados pola área. Vale, despois, o tema dos parques infantís, creo que o de San Vicente, o Pedras Negras, que necesitaba unha limpieza, e tamén me falan do das pipas ou do de Reboredo, o que está pasando o Hotel Bosque Mar ali a man esquerdo tamén lle facía falta. Están os dous? Bien, vale. Vale. E tamén me falan na cancha de baloncesto de Porto Meloxo, non entendí moi ben, pero como que era a valla. A valla que delimita ou algo, non entendí. Hai unha rejilla que está salida para fora. Como que ten uns cables ou algo así que é peligroso para os usuarios. O que delimita o perímetro, sí. Entón, si podían pasar por ali, porque hai alambres soltos, algo así me dixeron. E nada, pola miña parte, nada máis, gracias. Muy bien, gracias, señora Lamas. Buenas tardes. Yo solo quiero hacer un comentario sobre la calle sobre la calle del Monte de la Villa. Ahí se hizo una obra de metido de cableado, no sé de qué compañía telefónica o algo se hizo, y claro, se abrió la carretera. En la acera que sube al centro médico se abrió la carretera, ahora está sin pintar lo que es la zona de aparcamiento de la ambulancia, de los coches minusválidos y demás. Entonces, puede que haya problemas para pintarlo, lo desconozco, pero lo que no puede haber problemas a día de hoy es para que cuando una ambulancia llegue allí no pueda pasar entre la acera del auditorio, que está todos los días llenas de coches, y la parte del monte, o sea, del centro médico, porque los coches aparcan todos así. El otro día casi no pasaba el coche, o sea, si sube una ambulancia o sube alguien, siempre tenemos problemas, siempre tenemos que salir corriendo a
y a veces no hay ni manera de localizar a los propietarios de esos coches, porque no suelen ser usuarios y vecinos del pueblo. Sí, sí, no, de la señal que hay abajo de todo, hacia abajo, ahí suelen aparcar turistas. Ahí queda el coche y ahí pasará el verano, si ellos están 15 días tienen el coche, porque están en el mismo sitio todos. Pero bueno, creo que la policía local podría pasarse más veces por allí, o sea, no soy amiga de que multen a nadie, pero tampoco, a ver, ya, pero es que eso tiene que tener una solución, porque un día con una urgencia, que llevan la camilla hacia arriba en cuesta, no puede ser. Es una solicitud que hago, o pintar los aparcamientos como estaban, porque estaban muy bien, porque al ser así, pues ya estaba limitado, ya no podía, o que pasen más por allí la policía local. Y después quería hacer una pregunta, que no sé si es el momento, pero bueno. Esta proposta da alcaldía de convalidación de gasto e aprobación de facturas, aquí hai unha factura, bueno, aprobar a convalidación do gasto total de 9.484,40 IVA incluído a favor de Gestoconvert SL, correspondente a reparación de saneamento na Rúa Oscura, o 26 de abril do 24, con cargo a ampliación do orzamento 160.21.001. E segundo, aprobar o gasto de reconocemento das obrigas con cargo ás aplicacións orzamentarias reflectidas na citada relación de facturas. E agora aquí aparece unha relación número 51 por importe de 15.720,88. Non entendo esa diferencia de se a convalidación do gasto total 9.484, como despois hai un importe líquido total de 15.720,88. É que nin aplicando yo IVA, o mellor é que non o entendimos ben, pero non me cuadran aquí as cuentas. Vale, gracias. Gracias, señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra. Nada, comentaba o concelleiro de Seguridade, señor Meis, que, bueno, facía así cos dedos de que os municipales andan polo pueblo. Eu quería preguntarlle por que non hai ningún deles dirixindo o tráfico en zonas neurálgicas ou hora punta, por exemplo, como no cruce da Casa do Cura con Mafre, creo que xa sabedes, e tampouco no cruce central, me refiro, porque nunca, bueno, pois, eu non me vexo e paso todos os días por ali e teño que esperar 10 minutos para que me den o paso vindo por a Avenida de Portugal. O sea, será que están, pero non os vexo. En horas punta, aparte, tanto pola mañán, que é de entrada de tráfico, como despois pola noite. Esa é outra pregunta. Para o señor alcalde, eu preguntoñe se para o ano 2025, para o Brán, xa lle damos un prazo bastante amplio, se para o Brán vamos a ter o aparcamiento de Alexandre Bóveda. Denos unha alegría. Por non para 2025, porque este ano xa sabemos que non vai a ser. E outra pregunta que me facía unha señora cando baixaba hacia o pleno, pois era por que tardan tanto en vaciar os contenedores, sobre todo de cartón, que se está acumulando de forma continua en diversas rúas da nosa vila, por que non hai unha maior periodicidade na evacuación dos contenedores do cartón. E despois, bueno, xa incideu en algo o meu compañeiro Santiago Mariño sobre como están os accesos e os paseos de madeira en estado deplorable, non se toma medidas desde fai tempo, e tamén me trasladan o caso do paseo de Pedras Negras. Nada máis, gracias. Sí, señor Noia. Sí, despois, sí. Señora Carolina, 5 de Meroxo. 5 máis unha. Unha era a do letreiro, como xa dixas ti, xa non me dixo eu. No, certo, Hai un terreno, outro de Meroxo. Hai un terreno propiedade do Concello na subida a Meloxo que non se limpa desde hai tempo, alrededor do número 8 da subida a Meloxo. 2. O firme Meloxo necesita xa un bo repaso en algúns casos. Nese plan de asfaltado de 400.000 euros
vai a algunha parte da zona de Meloxo? Pregunto. O Banco da Fonte, que ten un pau atravesado, o mellor xa non está, pero estaba atravesado e roto, que necesita un mantemento para, máis que nada, para que non desaparezca o banco de aí, non? Como pasa con outras cousas, hai tanta falta de mantemento que ao final desaparece o que había. Camiño de Meloxo á estrada de Cominiño. Os veciños dixéronos que necesitaba limpeza e corte de silvas. O camiño é estreito e os coches a subir ráianse. E logo manden a revisar o control de iluminación de Meloxo porque dice que hai días que encenden uns focos e outros non. Ademais, en algúns casos, prendense as luces cando está de día, o sea, que está desfasado o horario, digámoslo así. Chegando a alumear de día e a apagarse de noite. Hai un desfase nese control. Resto do pobo xa, salimos de Meloxo. Os recollores de pilas e material contaminante están a rebosar. Non levan así un mes, levan así 6 meses. Por favor, orde de retirada e limpeza, porque se en materia medioambiental a xente cumple e o Concello non, temos un problema. Fronte á farmacia de Reborde de Balea, a parada de bus, cando se vai a repoñer? Ou é que tamén vai a desaparecer? Eu dixo porque pronto vamos a entrar no inverno e vai facer falta darlle solución a eso. O letreiro do paseo, dame un pouco de gracia, disculpen, o letreiro do paseo marítimo de Beiramar, que falou vostede que necesitaba falar coa empresa suministradora hai 2 meses, sácanse miles de fotos en ese letreiro e sacan fotos co nome do Grove escacharrado. Se o que se pretendía facer co cartel era algo atraínte e bonito, o que se está conseguindo é o efecto contrario. Claro está que ao mellor non nos desentona con como está o pueblo, eso sí, queda dentro do tono xeneral. Dixo con tristura, isto último. E outra cousa, non sei se por aquí algunha vez pasou esta pregunta, eu vouna dicir, ustedes saben que o GPS de Google, o GPS manda os coches pola Rúa dos Pardiños para o Monte da Vila. Eu, casos de subir por aí, teño-me atopado con coches grandes que teñen que dar a volta, que se rascan, porque é un camiño moi estreito. Eu creo que poñerse en comunicación un correo electrónico ou instar a que se modifique eso debería ser factible e además debería ser bo, porque xa dixo, eu xa vin a varios, e cando pasan varios é porque cando eu vou é porque hai máis. Entonces, ben, e outra cousa, isto tamén vai, que me parece que dixeste, creo que Carolina tamén, fíxose algo a respecto dos cabos da Rúa Raposeira, Rúa do Sol, Rúa Holanda, coa subida ao vento, algunha xestión que declarar, así, máis que nada, por si se fixo algo ou se non se fixo nada xa directamente, e nada, seguimos esperando. Gracias. Gracias, señora Galiñanes. Boas noites. Falando dos baños públicos, como dixo a compañera de Izquierda Unida, tamén me trasladan de que por que non se abren todo o ano, que xa que só se abren no verano e en algunhas festas locais. E os de madeira, en frente da lonxa, porque non se dan uso tamén, xa que os temos aí e non se utilizan. E tamén vin que cale o horario, porque precisamente onte estiveron todos o día de onte foi domingo e estuvo pechados. E fai 2 semanas tamén, casualmente, estaban pechados. E no pleno anterior, vostede dixo que o acceso á Praia das Pipas tería entrada e saída. Isto sigue igual, coches aparcados en ambos lados, un verdadeiro caos. O que a isto suman tamén autocaravanas. Por certo, pintar a señalítica de minusválido nas pipas, que non se ve. Camiños seguros, estanchos de silvas. Por exemplo, na rúa da Calle do Sol. Cando se van a limpar? Setembro está aí. O sea, o curso escolar
polo que cumpre priorizar a limpeza desas zonas, xa que se din que son camiños seguros. E, por último, a vixiancia e control do pantalán do pabellón de Tono Campos. Hai nenos e nenas todos os días tirándose e é un peligro hasta que pase algo grave, verdad? Hai unha señal que indica que está prohibido tirarse, pero, bueno, estamos falando de nenos e nenas que eu mesmamente lle chamei a atención estos días e, bueno, non me fan caso, entonces pídolle que unha vigilancia ou un seguimento a esa zona, porque a verdade é que hai moitos nenos e nenas que se tiran dese pantalán e ese pantalán está tamén moi, pero que moi peligroso. E tamén quería decir que donde era antes a discoteca Vogue hai unha... Bueno, non está a señal, está o que é o pau, o ferro, que non sei se hai unha señal que indique de algo ou non. A señal non está, está o que é o ferro, entonces para que boten un vistazo e se é necesario, se algún momento dado creo que hubo unha señal, pois ven ou sacala ou que a poñan. Nada máis. Moitas gracias. Pido aos compañeros que soliciten palabra para contestar rogos e preguntas plantexados. Señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Vamos a ir rápido. Con respecto ao pintado dos pasos de peóns e da sinalización das rúas, decirse que un pouco case igual que no parque de Tosineiro, foi unha das propostas que introduxemos para o Plan Mais Provincia. Contestaronnos a semana pasada, por fin, despois de varios requerimentos, e esperemos que a semana que ven que xa este contratado e que poidamos empezar desde o mes de marzo, pero, bueno, somos moitos e as cousas a veces non van tan áxiles como desearíamos todos. É verdad que nos delo despois da Taberna da Cruz, eu pedín e comprometíme coa familia a colocar eses volardos, están xa no almacén, pero, bueno, volverei a recordarlle ao encargado que a ver se poden ter un hueco. Sí, o da praia da Meloxeira, pois sí que non se sinaliza polo tema do Caisur, nunca se sinalizou por eso, pero trataremos de poñer solución. Xoan 23 reductores de velocidade, eu comentei varias veces con responsables de estradas da Xunta de Galicia e cos delegados, que xa cando os puxeron en Teniente Domínguez e na Ponte da Toxa, e quedaron de botarlle un vistazo, pero, bueno, volverei a recordarse. O ingeniero xefe non vía moi recomendarle. Ratas en frente do Galaico, si é certo, pero xa se mandou a derratizar, a ver se en breve temos os informes para poder amonestar e multar xa aos donos propietarios das fincas. A carga de Alexandre Bóveda xa estuvo técnico, por desgracia, en agosto, e igual tardan un pouco, a ver se a semana que ven ou a próxima o reparan. Pero un sí que funciona, non funciona un dele solo. A ruta do Padre Sarmento, sí, sabemos que non está en moi boas condicións, lipouse hai como un par de meses polos operarios da Mancomunidade e a próxima vez que veñan está dentro do proxecto da Mancomunidade arranxar os desperfectos. O paseo de Pedras Negras tamén estamos acudindo a todos, pero non sei se viron os compañeiros hoxe na prensa que detuveran un buggy polas dunas. Bueno, pois isto tamén é bastante habitual por todas as pasarelas e as entradas e salidas das praias e é bastante desesperante, pero
sí que temos que continuar, pero máis ben cousa de civismo na lanzada, pois como casi 300 tablas que foran reparadas volveron a reventalas e seguramente foi por eso, porque hasta fan trompos na pasarela da lanzada. Bueno, informarlle ao señor Mariño e ao resto de compañeiros que dende o famoso semáforo da lanzada, que tanta polémica nos crea, hasta Igrexa de San Vicente do Mar, dirección San Vicente, e hasta a Praza de Arriba, son estradas totalmente competencia da Xunta de Galicia. Si temos, viñeron a principios do verán a pasar tuveron mala sorte tamén coas empresas adjudicatarias, porque tanto a Diputación como a Xunta, que suelen facer un traballo moi bo nas estradas que lle corresponden, este ano, pois, a verdade é que fixeron bastante mal e non son as nosas queixas, sino as de toda a veciñanza. Pero, bueno, exactamente decirle eso. E máis, desde a Igrexa ao Cruce da Area e da Diputación, e es así tamén se limpa regularmente. Nos tratamos de acudir. Este ano limparon os beirales desde a primeira rotonda hasta a rotonda que se dirixe a San Vicente, pero as rotondas en sí e a separación dos 4 carriles estamos cometendo nós sempre cando nos corresponde, co cal perxuicio de outros desbroces noutros sitios, porque son cousas que levan moito tempo e que necesitan moita seguridade. Estamos externalizando esos servicios cando non nos corresponde. O sea, a veces sí que lle agradeceríamos que tuvesen atención con esas cousas. A estrada, nós só temos o mantenimiento do alumeado. Ahora mesmo vamos a cometer o alumeado, creo que xa tivemos unha conversación sobre eso, o señor Mariño, de toda a estrada hasta San Vicente do Mar, con plan máis provincia por un lado e con a subvención da mancomunidade por outro. Co mesmo, a Barandilla do Samar tampouco nos corresponde, en todo caso da Xunta nos corresponde nos a decentar o paseo. Este ano xa se limpou en 2 ocasións e a Xunta de Galicia si ten coñecemento deso. Vamos arranxando pouco a pouco porque vemos a peligrosidade, pero ahora mesmo tanto carreteras como medio ambiente saben que está totalmente podre, que é imposible e ademais hai un peligro real. De feito, ali hai unha pontella que estaba tapada e acometémola nós personalmente porque desfai totalmente o camiño, metemos un tubo en 2 das zonas cando teóricamente non nos correspondía, pero sí que colaboramos bastante. Os cables de telefonía entre Barlovento e Indemosa e o resto non teñen peligro, son de telefonía. As compañías están avisadas, pero isto é como o teléfono son compañías que como moito cada 3 meses cambian de delegado de zona e entonces, bueno, estamos todos un pouco locos, tanto de urbanismo como eu mesma, o encargado, e é bastante complicado. Si teñen conocementos. Ahora mesmo nos temos unha directriz en urbanismo e é que cada vez que pidan permiso para algo, pois que se lle vai a trabar hasta que non acometan ese tipo de cousas, porque xa é un pouco un abandono total. É a única maneira que temos de presionalos e así ten a directriz urbanismo. Bueno, San Vicente. Bueno, estou contestando así un pouco a la carrera, como se suele decir, sin especificar que grupo político fixo as demandas. Me parece que o señor Mariño San Vicente do Mar, despois do náutico, non acceso ás playas, tamén os accesos de Madeira, non? Se refería. Pero, bueno, pues ahora mesmo co Gastromeca vamos a cometer outra parte, así como se acometeu
coa da Mancomunidade o arranxo do Paseo da Lanzada. Agora vamos a intentar acometer o resto, sobre todo o Paseo de Pedras Negras e o resto de accesos ás praias. Estamos intentando sacar adiante o proxecto e, aunque un pouco tarde, esperemos que este de cara á nova temporada todo arranxado. No Monte da Vila tamén é unha obra de telefonía, teñen pillada a fianza, pero, bueno, saben que se suele decir, porque teñen que pintar e que faltar. En canto a reparación da Rúa Oscura, eu de memoria non sei os importes, pero mañán consultarei uno en intervención, pero seguramente, non que suene así un pouco tal, seguramente é porque faltalle os gastos de o IVA, pero nos pagamos casi un 40%, claro, os gastos de ejecución e os do IVA. Nos temos un imposto máis aparte do IVA, por eso... Está incluído. Por eso nos llama la atención. Está incluído, pois entonces... Ahora con validación do gasto total de 9.484 euros con 40, IVA incluído. Sí, pero despois están os outros gastos, que é outro 20 e pico por cento. Os de ejecución. Mañán aclaro sin ningún problema, que tamén pode haber un erro, non? E ser de outra cousa. Ahora mesmo non recordo de memoria. No aparcamento de Alexandre Bóveda xa se notificou no pleno que estaba dentro da modificación de crédito e tamén está en fase de contratación. Estaba o urbanismo tratando de validar o presuposto. En canto ao vaciado do cartón, miraba para o señor Mariño, porque hoxe sale en prensa e recibimos un comunicado no Concello, porque foi algo bastante complicado. Gestionar o turismo é complicado, sobre todo cando ven demasiada xente e os servicios se ven alterados. Hubo un problema moi gordo, tuvemos todos os concellos, sobre todo das Rías Baixas, e é que en Sogama non había contenedores suficientes, tuveron un problema co transporte e vimos moi desbordados e co servicio tremendo, porque non podían vaciar en planta, co cal os camións estaban cargados, tiñan que ir ao día seguinte, cando viñan de volta encontraban o atasco, cargaban o que podía, pero xa pechaba a planta. Bueno, queixámonos todos os concellos, porque ademais pechan aos fines de semana e é imposible gestionar isto se non fan ese tipo de reforzo incluso no fin de semana. Pero bueno, Sogama pideu disculpas, a pesar da subida non hai boa gestión, pero bueno, a todos nos pode pasar que haya un inconveniente, non? Me parece que do resto tomo nota, mañá mirarino con calma, pero bueno, creo que todo redunda no mismo, non? Nos accesos e na reparación das paredes. La miña parte, moitas gracias. Señor Uteda. Boas tardes, noites a todos e a todas. Vou empezar a contestar polo portavoz de Izquierda Unida, quen decía do parque infantil do Redondo da Toxe. A verdad que aí, cando chega o verán, é unha salvajada, hai de que decirlo así de unha forma. Primeiro tiñamos un escalón roto e despois o fin de semana pasado, non sei o que pasou aí, a xuntanza que hubo, que prácticamente casi o destrozaron. A persona que leva o mantenimento dos parques mañán vai estar aquí de novo, vai xiña dar unha valoración, porque non é o parque da Toxe, é o parque de Pedras Negras, é o parque de Rons, é o parque de todos os sitios. O pobre, a verdad, que non dá feito. Pero, bueno, estamos en ello. O parque de Pedras Negras ainda se foi outro día a limpiar e poñelo en condición. E incluso se repararon os columbios, se lle meteron columbios novos, non tardou 2 días que o desfixeron todo. Tivemos que ir a retirar todo o material que había ali porque o romper. Entón, estamos así constantes. Se non é pintadas, é roturas. Aquí o redondel ese que había aí,
xa se reparou en todos os sitios, en San Vicente tamén dun tipo moto destes que é unipersonal, desfacharon, destrozaron, e a verdad que é preocupante. A verdad que a min estas cuestións, cando chega o verano, é un sin vivir, porque estás por un lado e te están actuando polo outro lado. En esa cuestión sí estamos atentos. Mañán vai a vir Luís para darlle un repaso aí, pero me imagino que non vai a poder facelo todo, pero bueno, estamos en ello, é unha preocupación grande para o goberno. No que me decía Susi, no tema dos aseos, é que me extraña, porque normalmente os aseos sí están abertos, teñen un horario de playas, tal como teñen de playas, home, hai no consultar, se por algún motivo hubo que cerrar, hoxe estuve coa persona responsable, non me comunicou nada deso. O que penso que o horario de playas é hasta as 8 da tarde, non? Ou algo así, a partir desas horas, prácticamente fan a limpieza, cerrano hasta outro día a mañán, sí, pero bueno, vou consultar. O que si se ten feito que durante as festas, sí, durante as festas, posible, un acordo coa Comisión de Festas, pois chegábamos a un acordo e prácticamente facían eles despois a limpieza a partir das 8 da tarde, pois do mantenimiento e limpieza dos baños que puñan eles personas. Pero bueno, hai no consultar se pasou algo, en este momento non teño ningún tipo de comunicación en ese concepto. Sobre o señor Mariño que decía o tema dos desbroces, claro que somos conscientes deso, é moi grave, se sacou agora polo tema do remanente, está pendiente de que presenten unha documentación. Hasta final de ano se vai a facer os desbroces non só na zona de San Vicente, sino na zona interior do Grove. O que pasa é que iso que vamos a cometer, somos conscientes, é a carretera de Diputación, xa dixo a miña compañía, ou Diputación da Xunta, así tal como fixemos aí atrás a limpieza da medianera de entrada ao Grove e de todo eso con personal municipal, porque, bueno, a xente que entra, o que di é o Grove está sucio, o Grove está sen limpiar, aunque non é nosa competencia, si estamos facendo esa limpieza, e no momento, esperemos, ainda hoxe estuve coa empresa que lle faltaba un papel que lle tiñan que mandar, no momento que se active, o que si temos pensado actuar é dir da rotonda, pois a carretera, todo o que vai a San Vicente do Mar, facer eso, unhas brigadas, metelas ali. Primeiro vamos a cometer eso, e despois quedará unha brigada permanente ali e outra brigada permanente no Grove. O que decías que, bueno, que había que facelo con antelación, é que non xa dir de Semana Santa empezamos cos desbroces. Empresas contratadas polo Concello, bueno, e non só a entrada do Grove, senón a maioría dos barrios do Grove. O que pasa é que eso que dura 15, 20 días, 25 días, volve a crecer tanto como está a situación hoxe en día. Pero, bueno, na incorporación desas empresas sí se vai a empezar. De todas formas, tamén, para que non haxe ningún malentendido, sí estamos usando líquido ecolóxico, herbicida ecolóxico, certificado así, que despois da limpieza das beiras rúas, ou polo menos os bordillos da carretera, pois, cando empeza a crecer un pouco a flor, sin está dando, se vos fijades en algúns sitios, xa se ve a erva toda seca, intentar retardar o máximo posible para o seu crecimento Penso que me decía o señor Mariño, si estamos bastante preocupados en ese concepto. A señora Carolina, que me decías que na pista de baloncesto de Porto Meloxo, o outro día estivemos facendo ali a reparación do recorte e desbroce de todo o que é o parque infantil, mas toda a zona de recreo. A verdad que estuve ali, incluso estuve na pista, pero que non me... nin o personal que estuvo ali facendo eso. De todas formas, bueno, pois mañán pasarei por ali se hai algún elemento que poida perjudicar, pois, os veciños, pois, estar atento en esa cuestión. Despois, no tema do BNG, de Anselmo, é que non me dou tempo a anotar, que dixeste sobre a limpieza ou desbroce do camiño de Cominiño. Na subida a Meloxo hai un terreno que é a propiedade do Concello de Grove, que a altura do número 8 aproximadamente, número 10, que está sin limpar, leva meses sin limpar. Por isto me dixeron xa e fomos a dar. Sí. Pero si levaba meses, hai dos meses... Non. Quero dicir que aí tamén en Meloxo, en Porto Meloxo, todo eso fixamos o desbroce interior, quero que sí que foi dir da fonte de Liñares, todo interior, a todo eso que leva interior, hasta o camionero, incluso salindo por donde ten Jesús do Cuchiño, uns almacéns,
Lo fixeron? Aquí, sí. Bueno, pues O que vi eu creo que o que está cruzando a fonte de Liñares que sube para Comeniño. Sí, pero mira, abaixo de todo que pode ser. No tema de Comeniño, a parte de Comeniño, non se tocou neste momento. Si están pola parte de abaixo da de Chapirres para darnos conta, están desbrozando todo ese lado de por aí, e donde hai ali as viviendas que vai dar ao río da Visiña, máis ou menos, estaban a semana pasada en esa zona de aí. Pero quero sei que non era personal de desbroce do Concello, é personal do Concello, pero que non temos contactado a nadie de desbroce, está se facendo ese detalle, pero bueno, están en esa zona, non sei se ainda chegarían arriba, claro, a ver, o desbroce leva, pero me extraña iso que me acaba de decir, que o lado de... Bueno, pero isto xa hai que se fixe esa actuación sobre 15, 20 días, non? Bueno, pues o... bueno, pues o retiro eso. E no outro no que decía Maite sobre o tema de que hai unha señal, que mirar ali que está un mástil que non está a señal, pues pasarei mañan a miralo por aí, e o banco que me dicías, que estaba na fonte de Liñares, e pasarei se lle falta algún barrote, pues bueno, intentaremos a... Non retiramos os bancos por retirar, se retiran os bancos, pois o mobiliario que nos estea en condición de reparar. Está roto, bueno, pues intentaremos sacarlo. Vale? Si me permite un minuto, señor alcalde, una cosa que me quedó atrás, muy rápida, muy breve. Está listo, ¿no? Apaga. Rápido que... Moi breve. É simplemente preguntar, que me quedou atrás porque tiña anotado na libreta, estaba mirando a tablet. Simplemente, sabe que están caíndo plásticos polas praias destes a patadas, miles deles, non centos, miles. Quería saber se se tomara algunha medida, se se denunciara no Seprona ou no medio ambiente, porque, bueno, a situación é grave, nada máis eso. Non sei se leu xa a prensa, pero se salía que é algo moi grave que non está pasando só nas praias do Grove, senón en toda a ría, e, bueno, pues non sabemos se pode ser de transatlánticos, de barcos de carga, pode ser de algunha depuradora, o que si desventeixa desde o primeiro día as nosas dúas edar non utilizan ese tipo de filtros, pero son miles. Podía ser algunha fábrica ou algunha depuradora, pero imposible debido á cantidade, están investigando. Ben, pois intentarei contestar moi rapidamente aos rogos ou preguntas que quedan pendientes sobre a solución con Chases. Tomamos nota e teremos reunión con o jefe da policía para falar da cuestión. O tema da Carballeira xa levamos tempo valorando cambiar o sentido da rúa que está por detrás do Froiz, que posiblemente lle dé solución tanto a unha salida por aí como aos que baixan da Carballeira, que xa somos conscientes de que non o teñen trasladado máis dunha ocasión. Preguntarei que pasou coa centralita do Concello do Grove, porque non teño constancia de que o personal estaba para atendelo. Sí que estamos facendo un repaso da situación de determinadas vivendas que están en clara situación de ruína, e iso significa a necesidade de incoar un expediente para a declaración de ruína, e polo que tanto que os propietarios tomen as medidas oportunas, e como ben din, non é a primeira, sino xa hai varias. Respecto á festa do marisco e as carpas, é que a carpa institucional costa ao Concello de Grove uns 10.000 euros. Para 2 actos sale cada acto a 5.000 euros. Por iso vamos a cambiar. Ademais, hai outro dato maiores, onde ubicamos a carpa de concertos hasta ahora, é unha das cuestións polas que cales portos nos cobra tasa, canon. A explanada é unha concesión e por iso non pagamos, polo tanto queremos ubicar aí o maior número de carpas posibles porque non lle pagamos a portos. É certo que os de Engroves outro día mo trasladaban, e con a Megrove, bueno, con a Megrove non sería a primeira vez que se ten feito na lonxa, que se ten feito diante do seu posto, vallando un espacio para as vallas, polo tanto, eu creo que con a Megrove teremos solucións axeitadas. O de Engroves sí que llevamos dar unha volta, porque Engroves significa instalar unha cociña para facer o seu cooking,
E é certo que outros anos había varias empresas que nos solicitaban ese espacio e se facían 3, 4, 5 show cookings. Ahora, facer un solo show cooking para engrobes, pois sinceramente ten un coste excesivamente elevado, pero buscaremos solución. O mesmo carpa de artesanía, bueno, pois na esplanada sí que pode seguir habendo algún espacio para elo, pero é unha cuestión que tenemos que falar, porque tamén os de engrobes nos están pedindo novos espacios para poder instalar as carpas, e, bueno, aí hai que darlle unha reflexión en respecto á Festa do Marisco. Ten razón, hai que convocar o Consello Local de Turismo, non teño nada que discutir. Cuestión da fibra, falaremos co subdelegado de Goberno, porque sei que a través deles están facendo traballos de instalación de fibra nas zonas rurais. Me interesarei co seu delegado como está o despregue da fibra en ese sitio. Tomamos nota cartel de Meloxo que está tirado, situación de San Vicente do Mar, Pedras Negras, bueno, pois hasta lle podemos coincidir que non está na situación que nos quixéramos e a ver se somos capaces de ir arranxando isto pouco a pouco coa empresa de desbroce e con algunha das actuacións que están recollidas no remanente. É certo que desde que temos sentido único no Grove non hai os atascos que tiñamos fai anos no cruce e, por tanto, aquí no Corgo, Luís Seoane. Para min, un dos puntos negros sí que é a Casa do Cura e nada, co Concelleiro de Seguridade e o xefe da Policía reiteraremos a necesidade de ter máis incidencia en esas zonas. Iluminación subida a Meloxo, asfaltado subida a Meloxo, é unha cuestión que tamén valoramos e temos en carteira para o plan de asfaltados. Marquesinas en Reboledo, miren, na reunión que tuve co presidente da Diputación, na anterior Diputación tiñan comprometido 5 marquesinas para distribuir polo Grove, 3 eran na zona rural e 2 eran aquí no casco urbano, pero o presidente me dixo que esa actuación eles en principio non a teñen contemplada, polo tanto teremos que buscarnos unha marquesina a nivel municipal, porque desde a Diputación non van a levar. Tomamos nota e falarei co técnico de Medio Ambiente sobre os contenedores de recollida de lixo específico, como poden ser pilas e CDs. Sí que falamos coa coa empresa que implantou o cartel de O Grove e lles trasladamos que había algunhas desperfectos que tiñan que arranxar. Temos trasladado a Google como 3 correos electrónicos, farémoslo outra vez por o problema do GPS, e é certo, porque non xa non lo teñen trasladado, GPS sempre intenta enviarte polo camiño máis curto e aquí aparece o camiño máis curto, que non o máis práctico, polos Pardiños. Cando o máis práctico seguramente é Teniente Domínguez, Beiramar e subida directa a Monte da Vila. Volveremos a insistir con Google. Bueno, o tema dos baños contestou o meu compañeiro, acceso ás pipas, estamos traballando en elo, ahora sí xa temos un acordo con elo e confiamos en que, bueno, seguramente xa chegamos un pouco tarde, pero que quede listo, preparado de cara ao inverno, este inverno e o verán que ven, porque sí que nos preocupa moito como está a situación das pipas e ver de que xeito regulamos a prohibición de aparcar autocaravanas nesa zona, porque nos está xerando posiblemente dos problemas máis graves e importantes. Tomamos nota dos camiños seguros, porque ademais o cole empeza agora en setembro, do mesmo xeito a seguridade no pantalán náutico, pois teremos que revisar eso, porque é unha cuestión, o tema da seguridade que nos preocupa, e en canto mástil da sinal na zona de Bogue que dicía vostede en Rúa Castelao, esa e outras máis buscaremos, porque é certo que hai unha revisión de moitísimas señales que non están na situación que deberan, polo tanto, tomamos nota de todo elo. Creo que temos contestado todas as cuestións plantexadas, que subida a Monte da Vila, sí, aí hai que ordenar, xa temos falado máis dunha ocasión, hai que ordenar eso porque non está correcto e nos está xerando moitos problemas e o momento que haxa unha emerxencia vamos a ter un problema serio. E, bueno, ahora creo que sí. Se agora quedou pendiente, contestaríamos por escrito. Bueno, o aparcamento Alexandre contestou a miña compañera. Estamos ahora xudicando a obra, hai 15.000 euros para adecentar aquelo, para retirar o cartel, poñer un cartel de que iso é público, porque sabemos que ademais que hai unha persona que non está actuando en base á legalidade
e si que o vamos a actuar xa, eu creo que ahora no mes de setembro, porque o remanente entra en vigor e había 15.000 euros para elo, para acondicionar esa zona, e visto, lógicamente teremos que implantar cámaras porque necesita un control e seguridade da cuestión. Ben, creo que ahora si está todo contestado, creo que eran 52, si, xa o dixen, que estamos contactando coa empresa para o seu arranxo porque ten os de perfectos desde o primer momento e a empresa quedou en que enviaría os seus técnicos. Confío que o fan canto antes porque desde logo o primeiro que non lle gusta ver como está ese cartelé é a nós. E o dito, creo que eran 52 rogos e preguntas, creo que están todos contestados. Casi tardamos máis en rogos e preguntas que en tratar os puntos do pleno. Que? 11, 14, bueno, íbamos ben hasta os rogos e preguntas. Non habendo nada máis que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.